Boas tardes, señoras e señores concelleiros, diputados no futuro. Temos unha diputada, por lo tanto, tampouco me equivoquei moito. En todo caso, repito, boas tardes, concelleiros e concelleiras, funcionarios, público que nos acompaña, medios de comunicación. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal correspondente ao mes de xuño, comenzando polo primeiro punto do día, que é a aprobación se procede das actas do Pleno do 25 de maio e do 8 de xuño de 2026. Non sei se hai alguna cuestión ás actas. Sí, boas tardes. Nós vamos a votar favorablemente a do 20 de maio e a do 8 de xuño non, porque efectivamente revisámoslo e vostede equivocouse e comiunos un segundo turno. Nos intentamos decirlo, a mí particularmente chamoume a atención. Gostaría que nos retiraran esa chamada de atención porque non há lugar. Gracias. Moitas gracias, don Germán. Pois sometemos, feitas esa consideración do Germán, sometemos a outra cousa que se recolle en acta, pero feita a consideración a que ten dereito, pois sometemos a votación as actas do 25 de maio e do 8 de xuño. Ou queremos que as voten por separado? Votamos por separado. Por separado, moi ben. Pois votamos a do 25 de maio. Votos a favor? Aprobase por unanimidade. Votamos agora a acta do 8 de xuño de 2026. Votos a favor? A ver, usted que vota? 16 votos a favor, votos en contra, un voto en contra, non hai abstencións. Queda aprobada a acta do 8 de xuño. Pasamos ao punto número 2, que é declaración institucional con motivo do Día Internacional do Orgullo LGTBI, o día 28 de xuño, que foi onte, o día anterior ao pleno, pero habíamos acordado así tamén na comisión, que xa foi a semana pasada. Así que, non sei se hai algún debate ou procedemos a votar. Aprobado por unanimidade. Declaración institucional, por tanto, señor secretario, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, que é disolución, liquidación e extinción do Instituto Municipal de Drogodependencia. Dictamen da comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións. Dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Esperto a Monforte Grupo Mixto e que se someta a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Non sei se hai unha intervención ou sometemos directamente a votación. Vale, pois sometemos entonces a votación. Votos a favor? 13 votos a favor, votos en contra, non hai abstencións, 4 abstencións do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 4, que é a moción do Grupo do Partido Popular para estar ao equipo de goberno a levar a cabo mellora no barrio de Covas. Dictamen da comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, con 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro de Esperto a Monforte Grupo Mixto e 7 abstencións. Do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para explicarnos a iniciativa ten a palabra don José Luis. Moitas gracias e boas tardes, señor presidente, compañeiros, público en general. O barrio de Covas é un dos barrios de maior poboación da cidade que creceu de maneira importante nos últimos anos. Sin embargo, ven sufrindo desde fai anos un abandono total e unha falta de atención por parte deste equipo de goberno. Situación que é coñecedora este equipo de goberno, xa que foron comunicadas en numerosas ocasións as queixas de tanto polos veciños como pola asociación veciñal que existe no mesmo. Sin que a día de hoxe se lle dea ninguna resposta ás súas peticións, nin se actuara sobre eles. Non me vale que me digan que o barrio de Covas é a zona C, que é unha zona que precisamente se actuou nela e que quedou moi ben,
son o mesmo, porque non é así. En esta moción, nós vamos expoñerlle unha serie de deficiencias que dixen anteriormente, que lles levan reclamando os veciños e as veciñas desta zona, que son as seguintes. Existe un perigo na zona da Barrión, que é frente á calle Tomás Vázquez, onde a barandilla de madeira está en mal estado, e encima está todo sin desbrozar. E aquí xa sei a resposta súa, que vai ser que entre a Confederación e o Concello habrá que pedir permiso, é un partido que ao final vai xogar entre os dous e sigue sin actuar sobre ela. Carece de aceras adecuadas entre a zona C e o Parque de Covas, e así como se lle podía dar unha continuidade a todas as aceras hasta o final das casas, e tamén carece de pasos peonís, xa que pasan os vehículos a gran velocidade cando pasan pola zona. Existe unha falta de limpeza nas zonas que están pegadas ao río, incluso se andivo traballando na limpeza do río e se deixou bastante cantidade de madeira ao lado do muiño vello de Covas. Despois leva moitos anos existindo, que eso, lóxicamente, xa non é da hora, existen uns vertidos que están ali ao lado do río xunto ao muiño de Covas, que son de alcantarillado. Eso leva mal moitísimo tempo e sigue sin mellorar a situación, xa que pode causar problemas de salubridade e, de todas maneiras, ahora mismo causa un impacto medioambiental á vista bastante malo. Despois, existe un malestar entre os veciños pola xuntanza veciñal, porque cando estes veciños lle solicitan poder facer a xuntanza veciñal no Parque de Covas, pois a negativa do equipo de goberno sempre, nunca consiguen que lle dean ustedes as facilidades para poder celebrar el día a xuntanza veciñal. Despois tamén existe unha ausencia dun local social, xa que se solicitaron varias veces a colaboración do Concello para que poderan facer un local social ou para que se podan facer as súas actividades veciñales, así como os eventos. E agora tamén, ante a inminente instalación dun parque canino, os veciños de Covas tamén dicen que se faga unha regulación clara do mantenimento do mismo, a súa limpieza, desinfección, normas de uso, así ca finalidade de garantizar a salubridade, convivencia e o correcto estado das instalacións. Aquí temos que, tanto na zona de Covas ou nos veciños de Covas, tamén temos que incluir a calle de Ourense. A calle de Ourense fai pouco que se asfaltou un asfalto que xa, eu creo que había outras necesidades que lóxicamente había que actuar sobre ela, como é mellorar as aceras ou facer unhas luminarias que lle deran un pouco máis de atractivo e modernizar un pouco máis esa zona. Isto é un pouco o que reclaman os veciños, despois de ter varias reunións con eles, pois existe un descontento a hora de que lle levan reclamando varias peticións e non se trata por igual estes veciños con respecto a outros de outras zonas de Monforte que se están a facer actuacións. Non sei a contestación que me van a dar ustedes, pero case seguro que me van a votar en contra, porque é o normal que nos votan a todas as mocións. Seguramente que me vai dicir señor José Luís, nunca estuvo mellor Monforte desde que está este equipo de goberno funcionando. Seguramente que me vai dicir eu fui un alcalde que máis inversións trouxe para Monforte. Tamén seguramente que me vai dicir, mire, voulle explicar, que a min gusta me explicar as cousas ben, porque non parece que non as entende. Non vamos a votar en contra porque vostedes no que di non ten razón e a min párame pola calle para solamente fan que felicitarme. E por último, vostede minte no que di. Eso tamén mo dice. Entón, eso digo yo con todo o respeto. Eu espero que esta moción sirva para que as necesidades destes veciños sexan atendidas na medida que se poda. Esta é un pouco a exposición de mocións. Entonces, o que lle reclamamos o que lle pedimos nesta moción é instar o equipo de goberno a facer un plan de traballo para facer as actuacións que se están a expoñer nesta moción, que non discrimine este barrio con os outros barrios da cidade, que teñan o mesmo trato todos por igual. Moitas gracias.
Por moita gracias, don José Luis. Don Germán. Sí. Entendemos as demandas dos veciños do barrio de Covas. É certo que algo que temos que destacar é que grazas ao desenrolo constructivo denominado Zona C, o barrio quedou superconectado ao centro da cidade. Antes iso xa había unha conexión pola guardería, pero é certo que agora é un centro nuestra radio. O que non quita que as peticións dun local social, o arranxo das beirarrúas da Rúa Ourense, que, por certo, xa as pedimos todos os grupos aquí, máis facilidades para a celebración da festividade anual do barrio, a min eso sí que me gustaría que nos lo explicaran un pouco máis, porque é certo que este equipo o que represento, Esperta Monforte, trouxe aquí o tema das subvencións que se deran 75.000 euros por concurrencia competitiva. Vostedes, efectivamente, estivéronse porque as partidas en concurrencia competitiva, que se aclarara máis se por tradición ou por antigüedade, efectivamente, vostedes estivéronse como BNG, en este caso o PSOE votou en contra, pero agora sí que é certo que vostedes van aos barrios, porque a mí non me cabe duda que vostedes van aos barrios e que os paran e que lles dicen que efectivamente cada vez é máis difícil a celebración das festividades e que é moito máis sinxelo pois como se fan as festas de agosto. Coller 600 ou 700.000 euros, darlle 25.000 euros a alguén que chas faga e descansarte. Pero hai outras maneiras, como podía ser, pois esos cuartos que se lle podían repartir a esos veciños, que nós xa dixemos en varias ocasións, porque efectivamente a nós tamén hai veciños de Covas que nos dicen que efectivamente pois cada vez é máis difícil. O da varanda da zona C, o mantemento das fincas públicas é clarísimo. Eu non sei se xa lle dixeron ou non lle dixeron a vostedes, ou se xa lles chegou ou non lles chegou como equipo de goberno, que xa hai queixas do desbroce de San Vicente. Non sei se o teñen claro ou non sei se é que van a volver a desbrozar ou non, pero aproveitando que volven a desbrozar en San Vicente, ou van a ver como quedou, se quedou ben ou mal, ou se as queixas son ou non son, pois de paso podían facer algo por a Rúa Covas. Despois, a falta de mantemento das fincas públicas, pois é delito, as nosas é delito, e as privadas, pois efectivamente o que habrá que seguir pedindo é que se cumpla esa normativa e que se fagan todos os desbroces. A falta de solución dos vertidos do río no propio barrio, efectivamente isto é algo que non vende vostede, pero, por exemplo, vostede, señor alcalde, que leva aquí 25 anos, pois leva 25 anos escoitando e vendo os vertidos no río. Outro día, por exemplo, xa o viu tamén, porque hai vídeos a montós, é imposible que nada que se acercara ás redes sociais, pois que vira un montón de vídeos. Entonces, efectivamente, é algo que padecen os veciños de Covas. Con respecto do parque canino, nós aí non decimos nada, porque é certo que nós queremos que na zona de Covas pois podían ir unhas piscinas públicas, podían ir un parque canino, podían ir unhas pistas de voleibol. O certo é que hai un montón de terreos e hai un montón de posibilidades que non son a súa prioridade, pero que en algún momento, bueno, pois tenemos que pensar en facelo. Entonces, nós, por suposto, vamos a apoiar esta moción. Mas non. Moitas gracias. Don Emilio. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde a todos os presentes e os que nos siguen a través das redes. Ben, moi brevemente, porque non ten tampouco moito máis para estirar esta iniciativa, porque ao fin e ao cabo o que se pretende aquí é buscarlle, independentemente de que haxa cousas puntuales que podan estar máis ou menos dimensionadas, o que se trata de buscarlle solucións a problemáticas ou a, non problemáticas, sino a deficiencias que a ciudadanía nos traslada cada vez que visitamos os barrios ou cada vez que nos ven pola rúa. Ademais, aquí falase dunhos puntos concretos. Eu creo que máis alá deses puntos concretos probablemente haxa máis, non? Pero indo así por riba, pois nun local social para levar a cabo reunións de actividades dentro do BNG, pois acertado ou desacertadamente, non sei. No noso programa, pois un dos puntos era pois precisamente buscarlle solución ou construir ou dotar este barrio de colaborar con eles para que atopasen ese local, para poder ter ese local social. Máis felicidades para a celebración de festividade do barrio. Bueno, supoño que cando se fai a festividade faise naquela plaza que está aí no medio. Quero pensar que se corta o tráfico neses días e a nivel de subvencións pois que teñen acceso como a calquera outra parroquia ou como a calquera outra barrio, non? O do perigo da zona de Barrión, que é certo, nosotros xa alertamos
eu levo aquí xa un tempo e creo que a Rúa Covas foi unha das primeiras actuacións que fixo este goberno municipal, este mesmo equipo de goberno, pero alá polo 2016 ou 2017, falando así de memoria, que foi cando se eliminaron os noiros que había pegados aos muros e a terra que había na Rúa Covas, por lado dereito, pois apegada aos muros dos cierres, había como un talud de terra, limpouse, asfaltouse todo aquilo, e xa daquela dixemos que se debería de haber feito aquela actuación pois cunhas aceras, como entendemos, vamos a chamar así, al uso, para poder, é complicado porque é unha rúa pois que ten sitios máis estreitos que outros, incluso algún cuello así que chamamos cuello de botella a nivel de tráfico, e é complejo, pero podías haber feito con solucións. A falta de mantemento das fincas públicas, pois no pasado pleno trouxemos aquí unha iniciativa parella. Eu onte non Marleses, onte fun dar unha volta por aquela zona, e máis hacia pola vía que continua hasta Piñeira, e están sin desbrozar e estamos xa a día 29 de xuño, con consiguiente risco para o tráfico, para os viandantes, incluso para potenciales incendios. E no tema dos vestidos, pois tamén, dende o BNG, e non quero ser Pepito Grillo, pero é certo que están aí a hemeroteca, no ano 2000, eu lembrar, 20 ou 21, a memoria a veces xa me xoga malas pasadas, pero trouxemos unha iniciativa para eliminar os vertidos que había ao río, sobre todo en frente dun edificio que era detectouse ou se nos comunicou que era o vertido dun edificio que tiña problemas de saneamento e rebosaba pois o alcantarillado. O caso foi que non sabemos se fixo algo ou non, pero sigue habéndose vertidos no mesmo punto e, polo tanto, pois creo que se debe levar a cabo. Nós vamos a votar a favor a esta moción por o espírito da iniciativa, inda que realmente pois, o número 2, e isto non o tome a mal, ni moito menos, tome como un apunte en positivo, o de que non se discrimina os distintos barrios da cidade que teñan o mesmo trato. Eu creo que iso que forma parte máis da exposición de motivos que há un punto dispositivo para votar. Pero, bueno, en todo caso, se queren retirar o retiren, se queren votar, votas igual que non. Pero é simplemente como apunte, porque parece que estamos dando por feito que se discrimina o barrio. E unha cousa é discriminar e outra cousa é ter cousas que facer nos barrios. E creo que ningún goberno, sexan vostedes, sexa o equipo de goberno actual ou nosotros, que vayamos a discriminar de forma deliberada. E votar isto parece que estamos dicindo que está discriminando. Non, creo que é algo que forme parte da exposición de motivos, non para votarlo, pero, bueno, se quere votar, votámoslo, que tampouco está contando ninguna mentira. Moitas gracias, don Emilio. Señor Torres, seu turno. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Seguro que nos van a decir, pues no acertó usted ninguna. Como adivino, no se dedica a eso, que no tiene recorrido. Mire, lo que le voy a decir es lo que nos dicen a nosotros los vecinos, porque con nosotros también hablan, ¿sabe? Mire, lleva ya una serie larga de iniciativas para hacer populismo en los barrios. Ahora fue el barrio de Covas, antes le tocó al barrio del Casar. Por cierto, hicieron lo mismo que en las casas baratas, que como no salía nadie, fueron a timar las puertas. O esta vez fue alguien a visitarlos, o fue alguien que les llamó a ustedes. Eso es lo que nos dicen a nosotros. Usted dice lo que le cuentan a usted. Mire, lo curioso es que cuando necesitamos un proyecto para arreglar la vía principal del barrio del Casar, se quejaban porque asfaltamos mucho. Eso ya empieza a ser una contradicción que impregna todas sus medidas. Lo del exceso de asfaltado. Con esta iniciativa, señor José Luis, usted le hace un flaco favor a los vecinos de Covas y al barrio de Covas. Porque en vez de apoyar a la gente del barrio, les está poniendo de manifiesto y haciendo una serie de delaciones veladas sobre cosas que son competencia entre particulares, como algunas de las propuestas que hace usted, que incluso estarían motivo de denuncia. Por lo que esta delación encubierta, tengan la certeza de que ya hay voces discrepantes, más de una, con estas cosas que se manifiestan aquí. Y en cuanto a esto, son precisamente contra ustedes, no contra nosotros. Fíjese el resultado que obtiene, aunque usted piense que es al revés. A nosotros los vecinos también nos hablan, don José Luis, pero nos hablan como administración que soluciona problemas, no como eso dicen ellos. Un grupo que se embarca en ocurrencias con la única finalidad de hacer vídeos para sacar en el Facebook de propaganda propia, como si hicieran algo, utilizando a los vecinos. Eso es lo que ellos nos dicen a nosotros. Usted sabrá.
Voy a intentar abordar todo esto que pide aquí, solo falta la cesta de Navidad, pero vamos a empezar por lo que pide. Local social, mire. Cuando sabe que el Concello nunca hizo locales sociales en los barrios, le recuerdo que cuando gobernaba el PP tampoco lo hacía, dado que en la zona urbana hay locales municipales que pueden ser utilizados por asociaciones, vecinas, vecinos, todos los que lo soliciten, tantas veces como quieran. Los locales sociales se hacen en las parroquias, sí, es cierto, pero evidentemente por las distancias, por el envejecimiento de la población que tienen con el casco urbano y las dificultades que pueden tener para reunirse y para fomentar ese derecho constitucional que es el asociacionismo y la defensa de los intereses que les son propios. En relación con la celebración de las fiestas, debe saber que el Concello dio todas las facilidades legales posibles y si hay alguna limitación es debido a la ley de la Xunta de Galicia que elaboró el PP poniendo límites a las fiestas populares. Eso es algo que lo sabemos todos, los que alguna vez anduvimos embarcados en alguna comisión de fiestas. Mire, habla de aceras en la calle Orense. Sobre esto decirle que fueron reparadas y que la Rúa Orense en su totalidad tiene un firme nuevo. No sé a qué le llama usted Rúa Orense, como nunca estuvo hasta ahora. Téngalo claro. Ahí puede que acertar un poco en lo que le iba a decir. Incluidas todas las calles que unen la calle de Orense con la Rúa Cobas. Y que cabe recordar que cuando este equipo de gobierno llegó a la alcaldía estaban llenas de agujeros y ahora están en perfecto estado. Eran intransitables. Parecían las aceras del campo de la feria cuando yo era niño. Y ahora son vías asfaltadas, iluminadas y con perfecto estado para transitar peatones y vehículos. En relación a la zona de la Barrionca, este equipo de gobierno ya tiene comprometida la prolongación de la valla de madera procedente de la zona C y zonas peoniles de las que usted habla. Ahora bien, son las mismas que cuando gobernaba el PP, con una mejora importante, ya que ahora tienen un buen firme y antes no lo tenían. Habla usted de falta de mantenimiento de las fincas públicas y privadas. Debería usted saber que el Concello no tiene ninguna finca pública en esta zona, al menos que a nosotros nos conste. Y usted está acusando a los vecinos, veladamente, a los vecinos de las fincas privadas, de tener maleza desbordada y están sin desbrozar. Algo que, le aseguro, no ha sentado muy bien a los vecinos del barrio, porque, como le digo, a nosotros también nos hablan y sin necesidad de llamando por las puertas. Además, está denunciando que hay vertidos en el río por parte de vecinos del barrio, cuando eso es una ilegalidad y conectar el saneamiento a casas particulares de la red general de saneamiento es una obligación de los titulares de cada vivienda. Usted viene aquí ahora, no sé cómo decirle, me recuerda al niño aquel, ¿no?, que quería ser el primero de la clase, pero como no llegaba con las calificaciones, se metió a chivato del profesor. Pues mire, si usted conoce alguna conexión privada al saneamiento que haya hecho algún vecino, denúnciela, pero no lo deje caer así, porque es su obligación como la de cualquiera. Yo no conozco ninguna. Don José Luis, en este grupo de gobierno de Cobas, con este grupo de gobierno, Cobas se mejoró enormemente en iluminación, en zonas verdes, tanto en la zona C como en el Parque de Cobas, que eran dos zonas de selva cuando llegamos al gobierno, y hoy son una envidia sana de muchos otros lugares. Yo creo recordar cuando el Cardenal era el centro del pueblo y hoy es la parte antigua. Muy bonita, pero la parte antigua. El resto de los vecinos también tienen un entorno, digamos, adecuado a los tiempos que vivimos y a las necesidades habitacionales y de vivienda de la gente y de esparcimiento. Y no le voy a decir más de momento, continuaré después. Muchas gracias. Eso es todo. Espero no tener que seguir hablando. Muchas gracias, señor Torres. Segundo turno, don José Luis. Moitas gracias, señor presidente. Mire, señor Torres, pódeme decir o que queira dos veciños, pódeme decir o que queira, que non estou acusando. En primeiro lugar, non estou acusando a ningún veciño, nin estou acusando a nadie. Non sei que vimos facer unha oposición constructiva, útil, estamos facendo a pé de calle, é sempre positiva. E dame igual que usted me diga que estou con isto acusando de que limpien, de que deixen de limpar, de que deixen de facer. O que estou dicindo é que usted dixo fai un segundo ou 2 segundos, dixo que son a administración que solucionan problemas. Bueno, pois o que teñen que facer é solucionar as deficiencias que lle estamos a expoñer a través dos veciños, que é o que teñen que facer, que é o que lle traemos este pleno. Usted o que ten que facer é, como administración que dice que solucionan, non decir que xa é culpa do PP todo, porque a parecer é culpa do PP, que as calles estaban todas sin asfaltar. Quero recordar que o paseo de hasta Piñeira, creo que o fixo na época do señor Severino, ou me equivoco. O paseo hasta Piñeira, agora o mantemento do paseo hasta Piñeira, o Parque de Cobas e todo eso, creo que a obligación, ou están mandando ustedes, creo que é de mantelo en perfecto estado. Pero creo recordar que eso que o fixo o señor Severino cando estaba no equipo de goberno. Pero, bueno, o mellor fallaba a memoria, non é verdade, tamén se queren poñer ustedes a medalla, porque, lógicamente, poñer medallas e culparnos aos demais, e mire,
A calle de Ourense, podeme dicir, paso moitísimas veces por ela, podeme dicir o que queiran. A calle de Ourense, sí, lógicamente ten bon firme, como ten todo Monforte, porque aquí é solamente a única obsesión que hai neste equipo de goberno é asfalto e cemento. Non teñen outra obsesión. E as aceras, na calle de Ourense, hasta fai pouco, fai un mes, que se estaban reparando a altura donde está a altura da rotonda. Estábanse reparando. Entonces, as aceras estaban mal, as luminarias están anticuadas. E, lógicamente, sí, pareceme ben, e todo firme que se fagan Monforte, e todo o beneficio que sea por Monforte, dámoslo por ben feito, porque fixeron obras que están aí para ver. Pero, lógicamente, no Barrio de Covas temos unha serie de deficiencias que estamos reclamando aquí e que teñen que fazer unha actuación sobre elas, que non lle estamos dicindo, non lle estamos reclamando outra cousa. E máis, nós non estamos dicíndolle ou como era que poñía, agora que se me foi a min, como era que poñía, que discriminar. Non é discriminación cos demais. Nós alegrámonos porque os demais barrios da cidade se encontren en perfecto estado. E nós queremos que Covas posea outro máis. E nós non criticamos todo o que veña para Monforte e que se beneficie os veciños de Monforte, lógicamente estamos de acordo. E teñano claro. Sí. Moitas gracias. Moitas gracias, don José Luis. Segundo turno, don Germán. Nada, basicamente que non nos poden intentar meter os dedos nos ollos. Todos vamos por as beirarrúas, todos vamos polo barrio de Covas, todos vemos os vertidos. Se o queren ver, ben. Eu entendo perfectamente que haxa veciños, como non pode ser de outra maneira, que os feliciten, e sabemos que ademais é un montón de veciños que os votan, etc. Pero o que non se pode convertir isto é que nos veñamos a decir que hai este problema ou este outro problema e que digamos que non lo dixo algún veciño e que vostedes parece que medio deixen caer aquí que está todo perfecto cando non é verdade, porque só o que lle acaba de decir Emilio, só ten que ir a dar unha volta e salir hacia Piñeira e ve que é como unha selva. Pero hai un montón de sitios. Este ano os desbroces pois van tarde e a maiores tivemos os problemas das chuvias. Por suposto non é culpa súa, pero recoñecerán que hai cousas en Monforte que non están ben. E por suposto que hai veciños que o millor son máis tiquismiques, hai outros veciños que non. Entonces, a nós o que nos gustaría é que, na medida das súas posibilidades, que fagan o posible. Gracias, don Emilio. Segundo turno. Renuncio ao turno. Señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. La palabra discriminación yo no la usé. Repásese mi argumentario. Jamás la usó usted. Yo no. En segundo lugar, asfalto y cemento. ¿Está usted en contra del asfalto y cemento? Oiga, ¿y cómo se mejoran los accesos a pie y en vehículo si no es con asfalto y cemento? ¿Qué quiere usted echarle? Gravilla. Y luego después otra cosa, que no es correcto lo que yo le dije, que a nosotros también nos hablan, pero nos hablan no solo como administración que presta servicios, pero también nos hablan en muchos más de uno de los paseos que ustedes dan por los barrios, desvinculándose absolutamente de sus peticiones. Entonces yo no sé a cuánta gente convocaron ustedes ahí, a ver si estamos aquí teniendo una moción de una cosa que pidieron 2 amigos, o 20, me da igual. ¿Sabe usted cuánta gente vive en ese barrio? Pues le aseguro que su inmensa mayoría están encantados con lo que se lleva hecho aquí. Todo lo demás que pide usted, pues creo que ya lo he contestado sobradamente. Mire, don José Luis, deje de andar denunciando vecinos, mire por ellos, buscar el gusanito en la manzana para decir aquí que podrido está todo, que no es así. Como comprenderá, no vamos a apoyar su moción. Y de verdad, busque materias reales y de verdadero interés colectivo, que representen a un grupo de personas que tenga presencia social, para poder hacer sus vídeos y no utilice a los vecinos y saque de la manga cosas que en realidad no existen, o magnifique cuestiones como es el barrio de Covas. Si usted me hubiera dicho cualquier otro, pero fíjese usted, hombre, un poquito de sensatez y de sentido común. Usted sabe cómo era el barrio de Covas, don José Luis. ¿De qué estamos hablando? Cuéntaselo a cualquier vecino que vivía allí y vaya a ver cómo está ahora, hombre. Escogió mal esta vez, apuntó el muñeco equivocado. Nada más. Muchas gracias, señor Torres. Turno de peche, don José Luis. Moitas gracias. Mire, señor Torres, eu criei-me aí. Eu sei como é eso, porque eu viví na calle Ferrol, e criei-me no campo de San Antonio, criei-me na calle de Ourense, e criei-me aí. E xuguei ao fútbol aí. Por detrás, donde está o Matías, xuguei ao fútbol aí. E sei como é eso, como está eso, e como está agora. Porque vou moitas veces correr por aí e sei como está agora. Mire,
Vostede seguirá molestando e seguirá dicindo que traigamos, ou será dicindo, poden seguir dicindo que podemos facer vídeos, que nós denunciamos. Non denunciamos a nadie, nin temos ganas de denunciar a nadie, nin a nosa mente está a facer eso. É moito menos. Nós vamos seguir traballando por Monforte. Nós dentro noso vamos seguir facendo unha oposición, vamos seguir pedindo que se fagan desde esta administración o que os veciños nos estén reclamando, porque a nós tamén nos paran pola calle, tamén nos dicen cousas, que facemos cousas, que dicimos cousas ben e dicimos cousas mal, lóxicamente. Bueno, pois teñen que, non vamos seguir facendo esa oposición, vamos seguir facendo unha oposición ca única idea e ca única finalidade de que se mellore todo o de Monforte, que nos encántanos que se fagan anuncios e que se fagan obras en Monforte, pero que se leven a cabo, non que se venda a perdiz antes de cazala. Nós, ao mellor, decímolo de unha forma máis humilde ou máis sensata, nós vamos seguir traballando en favor dos veciños, vamos seguir traballando en favor da cidade, e se nos deran os veciños, cando sea o momento, nas urnas, a oportunidade de gobernar, sí que lle daríamos un cambio de determinadas zonas a Monforte, sí que lle daríamos un cambio na parálisis que existe ahora mismo en Monforte, lóxicamente, sí que llevamos dar un giro de 360 grados a esta cidade. Eso témolo absolutamente claro, porque, lóxicamente, en Monforte, bueno, quédame xa nada. Moitas gracias. Moitas gracias, don José Luis. Bueno, a mí me alegra as súas intervencións porque quere dar unha de cal, unha de area. Despois sí que lle gusta traballar por Monforte, pero non se ve que faga nada, máis ve ao contrario, e máis eu tuve en algunha constancia de algunha reunión do PP onde se dicía que a Monforte non se podía dar nada mentre non cambiara a situación política. Outro día dixo aquí a propia voceira onde falou de que iba a haber un cambio de ciclo e que non contara con fondos da Diputación, o dixo aquí. Eu creo que vamos a contar con fondos da Diputación por moito tempo, porque ese ciclo, primeiro, hai que cazar o oso e despois vender a pieza. Iso primeiro, non? E estou convencido de que políticamente haberá fórmulas que den solución a alguna dificultad. Así que non se preocupe usted, porque, como decía na Mili, e claro, usted non a fixo, pero na Mili eu sí que a fixen, e dicía que a superioridade ten todo previsto. Así que usted non se preocupe, que hai cousas previstas. E depois xa Dios dirá. Depois xa Dios dirá. Mire, don José Luis, eu faime gracia que vostede e aí a señora voceira faga un vídeo no malecón dicindo algo que eu sinceramente, como decía un dixo un día fai no primeiro mandato, creo que foi, o señor Torres, ante unhas mentiras increíbles que había aquí no pleno, e dixo, bueno, se os monfortinos os viran isto, os correrían a gorrazos. Eu creo que a vostedes tamén. Porque vostede falaba da zona verde do malecón. É que a zona verde non se vai tocar. Por moito que usted se enrabiete e diga tonterías, e digo yo así, tonterías, non se vai a reducir ni un metro cuadrado a zona verde, porque non é verdade. E, en segundo lugar, a señora voceira chegou a decir, a solemne tontería, fíjate, chámolle tontería, de que iba a cambiar de sitio o ambulatorio. Non te pierdas o que dixo nas redes sociais a señora voceira dicindo que iba a cambiar o ambulatorio de Monforte de sitio para a zona verde do Malecón. Eu, de verdad, me gustaría saber se a Xunta de Galicia está pola labor de cambiar o ambulatorio de Monforte de sitio e poñer aquilo como unha zona verde. Entre outras cousas, porque hai que saber unha cousa. Non se poden dicir tonterías a la ligera. Si mañá que ustedes quitan o ambulatorio de aí, hai que devolverlo ao Concello. Porque ese solar o cedeu no seu día ao Concello para facer o ambulatorio. Por tanto, non pode facer a usted o que queira, nin a Xunta o que queira. Hai que devolverlo ao Concello, igual que devolveron onde estaba o Centro de Sanidade que había cedido no seu día o Concello Solar, e cando deixou de prestar a súa función, retorna ao Concello. E sería o Concello que dixera que pasaría co edificio do ambulatorio. Pero non se preocupe, usted non vai a cambiar o ambulatorio de ningún lado, os monfortinos estén tranquilos, que iso non vai a suceder, e iso significa que ustedes non son creíbles. Como van a ser creíbles? A ver, onde van a facer usted o ambulatorio? Que zona, sin gobernar ustedes o Concello, que finca lle iban a ceder aos Sergas para facer un novo ambulatorio? Onde iban a facer?
Sabe o que queiran decir que deixarían medio baleiro o hospital e o levarían para o hospital. De verdade que hai tanta tontería que os ciudadanos xa non a compran. Porque como van comprar que vostedes van a pechar un ambulatorio? Claro, ou van facer, onde van facer outro? Que finca lle van a ceder ustedes aos Sergas para que construya outro ambulatorio? É de verdade. Isto, hai que ter paciencia para escoitar estas cousas. Hai que ter paciencia. Pero mire, fala vostede dun abandono total de Covas. Fai pouco tempo falaban ustedes dun abandono total do barrio do Casar. E resulta que, cando os demais, que xa o tiñamos falado cos veciños, claro, ustedes traen ali 2 ou 3 do Partido Popular que dixeron eso. Está moi ben. Alguén ten que haber de outros partidos. Ten que haber alguén. Pero, cando os demais presentamos o proxecto para arreglar a Rúa Vigo desde a carretera da Vide hasta o final das casas, entonces dicen que asfaltamos demasiado. Pero, hombre, a ver, que pasa? Arreglámola ou non arreglamos? Acláranos ustedes primeiro. Si temos que arreglar o barrio do Casar, habrá que asfaltar eso. É claro, o vamos a facer non porque este mal, que non está, pero sí é verdade que hai cortes de averías de auga, de obras, algúns cortes. Bueno, pues, por tanto, vamos a facelo novo, que quede ben o barrio do Casar como merece. Pero non veñan ustedes dicindo por un lado que lo abandonamos e por outro lado que non queren que asfaltemos porque asfaltamos demasiado. Iso dicen ustedes, non decimos nós. Que credibilidade pode ter alguén que reclama unha cousa e ao mesmo tempo despois se critica? Que credibilidade? Como se hace? Bueno, fala vostede que a zona C non é de Covas. Home, a zona C non é de Covas todo, pero unha parte sí. Como que non? Claro que é. Pero onde está? Está na Pinguela ou está en Covas? Claro, vamos a deixar as tonterías. Claro que é. Como que non? E era unha selva. Unha selva. E con edificios en ruína, derruídos, caídos. E hoxe non ten nada disso. Hoxe ten o que se pode ver aí. Non vou calificar eu, califican os veciños. Parque de Covas. O Parque de Covas fixo este equipo de goberno. E dice vostede, é que o Paseo de Piñeira fixo cando era alcalde Severino. Sí, certo. Desde o Parque dos Condes a Piñeira. Pero sabe usted que o paseo non era o Parque de Covas? Que pasaba o paseo por ali, e se quere podemos sacar fotos de cando veo entregar don Paco Marín, presidente da Confederación naquele momento, no mes de junio, que xere o alcalde, que veo entregar a obra, a selva que había ali, os rebrotes que había dos chopos que se cortaron, por certo, ali nadie protestou por cortar árboles. Os mesmos chopos que había no Malecón, había os en Covas. Os mesmos, eran chopos. E tiñan os crecimientos de 2 anos que levaban cortados máis altos que calquer persona. Unha selva. Eso non o fixeron antes, fixose este equipo de goberno. E o parque infantil, e todo eso o fixo este equipo de goberno. Todo o parque. Compramos as parcelas que non estaban compradas. Toda a parte norte. Desapareceu a granxa dun marrao que había ali. Non se acordase que había unha granxa pegada ao río. Pois todo desapareceu. Eso que se fixo por arte de magia ou foi porque se mellorou? Non había acceso por estrada asfaltada a Covas. Agora, haina. Hai un aparcamento que non había. A ver, todas as rúas, mire, a rúa Covas asfaltouse completa. A praza de Covas non estaba nin asfaltada. A praza de Covas, que é pequena, non estaba nin asfaltada. Faltouse sendo o alcalde. E todas as rúas, todas, desde o cruce que a rúa Covas co rúa Ourense hasta Diego de Lemos, no final, que é por medio hai 7 ou 8 calles, todas asfaltaron, todas. E a rúa Ourense tamén, que a rúa Ourense tampouco non meta usted dicindo que a rúa Ourense é barrio de Covas, porque non o é. Non o é. Igual que a rúa Chantada, bueno, habrá veciños que teñen moito cariño a San Antonio e digan que fan a festa con San Antonio, pero a rúa de Chantada non pertenece ao campo de San Antonio. Pois o mesmo pasa que a rúa Ourense é a rúa de Covas. O mismito. Eso por un lado. E logo, a mí xa me parece un pouco grave dúas cousas que dicen vostedes, porque usted dice que non denuncia a nadie. Vaya que se denuncia. Como que non denuncia? Usted está denunciando aos veciños que teñen fincas sin desbrozar. Claro que sí, porque esas non son do Concello, E as fincas particulares teñen que desbrozar os particulares. Non son do Concello. E dice que hai casas que verten ao río. Oiga, as casas teñen obligación de conectarse á rede general de saneamento, non o Concello. As casas, as vivendas. As vivendas. Don Germán, se está usted incómodo,
chamo a atención por primeira vez. Non me interrumpa, dígolle que o chamo a atención por primeira vez. Como fai sempre, está con tonterías, usted escoite como están escoitando os demais. Vale? Non o volvo a avisar. E, por tanto, don José Luís, usted está denunciando, primeiro, que as fincas están sin desbrozar, as fincas son de particulares, teñen dueño. Que hai vertidos ao río? De quen? O Concello non verte ao río. Ali non hai ningún colector general que verte ao río. Verten casas particulares que teñen que conectarse á rede general. Por tanto, está usted denunciando eses veciños. Claro, non sei se é consciente deso, pero está denunciando vostede. Fala de xuntanzas veciñales. Nosotros, mire, nunca lles prohibimos que se reúnan na Casa da Cultura, no Centro Cívico, en calquer sitio. En calquer sitio. Fala de cortar o tráfico para as festas. Alguén falaba aquí. Pois que o pidan, se o piden igual que pasa na calle, nos Chaos, ou pasa aquí no Campo San Antonio, ou pasa en Carude, é dicir, en calquer barrio. Se hai un día de festa, pois se corta, hai que ver que a Policía Municipal, como se articula o tráfico, se pode cortar, como que non? Claro que sí, sin problema ningún, ten que pedilo, e nada máis. Local social, creo que xa o explicaron. En ninguna cidade hai local social de barrios. En ninguna cidade. Dígame usted cuáles, pero si nas parroquias, porque é diferente. Encima das parroquias, antiguamente, agora xa non, porque non se fixaron locales novos, pero antiguamente se utilizaban moito como locales sociales as antiguas casas da escuela. Eso era así. E onde non había, pois, hubo que facelos, e máis, xa lle digo, vamos a facer un. Por qué? Porque a antigua casa da escola non reúne as condicións. Vamos a realizar ahora para que sepan os veciños, que xa o saben, pero vamos a realizar un local social en Mascós, porque non o ten, pois un semillante a Sindrán, o semillante a Parroquia da Parte, o semillante a Penela, o semillante a Santa Mariña, o semillante a Caneda. Non o ten. Pero vamos a facer. Vamos a facer. Eso que o sepan. Fala usted do Parque Canino. Home, eu recordo de verdade que hai que ter unha paciencia. Eu xa dixei aquí moitas veces, unha vez estábamos negociando unha cousa e aquí o amigo Torres levantouse e dixille, séntate, cando se acaba a paciencia vamos á farmacia e compramos outra pouca. Así que xa sei que hai que comprar máis paciencia e tendo paciencia, pero que vostedes agora veñen a criticar un parque canino cando nos levan dito 50 veces que había que facer cousas para as casas. Pois claro que vamos a facer. Vamos a empezar a facelos. E temos comprometidos 4. Un en Covas e outro en cada outro dos barrios da zona da cidade, na zona do hospital, na zona da Florida e na zona da estación. Claro que sí, para repartir a cidade, para repartir o entorno, para que a xente teña a menos dun kilómetro aproximadamente unha posibilidade de levar o seu can a xugar con outros cans. Claro que sí, claro que vamos a facer. Porque hoxe é unha necesidade social. En tempos non era, hoxe sí. Bueno, pois este equipo de goberno ten este compromiso cos ciudadanos e cas ciudadanas. Fala vostede de que hai deficiencias, pois sí, nos barrios habrá deficiencias, pero mire, a Rúa Covas, como lle dixe, a Rúa Ourense, como lle dixen, e as rúas de Covas, todas teñen luminarias, todas, LED, que non tiñan. Vaya usted por aí adiante a ver onde todas son LED, vaya usted por aí, e mire a ver onde son todas LED. E hasta lle poñemos as luminarias na ronda. Alguén pode dicir, non, que iso ven do consorcio. Non, non ven do consorcio. Iso ven de fondos europeos que distribuye o goberno do Estado a través de planes de turismo sostible e que hai unha cantidad que lle toca ao Concello de Monforte. O Concello de Monforte pode decidir onde queira invertir eso. E decidiu invertirlo aí. Esa é a realidade. Por tanto, por certo, don José Luís, era obligación da Xunta de Galicia. Obligación da Xunta de Galicia. E non o fixo. E non o fixo. Certo é que cando se consultou se podía poñer, dixeron que sí, só faltaría. Tamén é verdade que só faltaría. Pero eso foi así. E fala vostede que hai veciños que son atendidos e veciños que non. Mira, esa é unha mentira que non lle podo deixar pasar. Os veciños son atendidos todos por igual. É certo que non todos os barrios son iguales, non é o mesmo Cardenal que Rosalía de Castro. Non é o mesmo a Compañía que San Lázaro. Non é o mesmo Calle Chantada que a Rúa Caurel, que está aquí na zona de Covas. Claro que non é o mesmo, pero os veciños son atendidos todos por igual. Todos por igual.
Así que non me diga que nos atende igual os veciños. E usted dice, non, é que traballamos por Monforte. Nós traballamos por Monforte. E os demás por quen traballamos? Porque o noso vese, pero usted... Porque esas cousas que poden facer vostedes, non as fan. Porque esas cousas que poden facer vostedes, como desdoblar a Rúa Chantada, como facer o acceso ao Porto Seco, todas esas cousas que pode facer a Xunta de Galicia, oiga, por que a Xunta de Galicia non axuda a facer a praia fluvial de Monforte como quere facer a de Bóveda, ou como acaba de anunciar a conselleira en Melide, ou saneamentos, ou depuradoras, como está anunciando en outros concellos? É certo que gobernados polo Partido Popular, pero ustedes que son do Partido Popular, porque non fan o mesmo aquí en Monforte? Estou seguro que os veciños lle agradecerían, estou seguro. Pero claro, non teñen nada que agradecerles, porque vostedes traballan por Monforte de boquilla. Onde están os feitos? Cales son os feitos? Aparte diso de algunha persona que anda moito con vostedes, dixo claramente nunha reunión que, claro, políticamente en Monforte non se le podía dar nada, porque estaba yo. Eso dixo unha persona que anda bastante con vostedes por aí. Así que unha cosa era la política era outra cosa. Sí. Eso lo dijo. Bueno. Bueno, en relación con outras cousas, o desbroce San Vicente está feito. Ahora faise, antes non. Antes había na muralla árboles bastante gordos que fastidiaban os cementos da muralla. Ahora non. Ahora desbrozanse. E eu non levo aquí 25 anos de alcalde, levo 11. Está moi ben, pero levo 11, non 25. E os desbroces das pistas de Piñeira están feitos. Outra cosa son as fincas dos particulares, pero os camiños das pistas sí. Eso sí, esos están desbrozados. E don Emilio, ese remato, o das festas xa lle contestei, que cando se pide, si se cortan as calles, cando se piden. Non se olvida unha cousa, é que falando nesa zona de facer algo polo saneamento, foi este equipo de goberno quen cambiou as bombas que hai no final da Rúa Covas. Foi este equipo de goberno. Cando aquilo vertía directamente ao río. Ahora, a veces produce vertidos, sí, pero non como daquelas, seguro. E remato con algo que vostede dixo. Dixo que, bueno, non estaba medio tanto de acordo ca literatura, pero sí co espírito da moción. A min gustame que usted ora vote co espírito. É moi importante ser espiritual. Moitas gracias, don Emilio. Vamos a votar entonces a moción do Grupo Popular en relación co barrio de Covas. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra. 10 votos en contra, non hai abstencións, queda rexeitada esta moción do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 5. Que é unha moción tamén do Grupo Popular para incrementar actuacións locais de rehabilitación do rural. Ditame da Comisión, por favor. O ditame favorable á proposta con 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro de Esperta Monforte Grupo Mixto e 7 abstencións. Do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiros do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Don Emilio Iván, ten usted a palabra. Bo día, alcalde, concelleiros, funcionarios e público que nos acompaña tanto neste salón como nas redes sociais. Sempre que falamos de revitalizar o rural, indícase que é necesario fortalecer a cohesión social, mellorar os servicios, xerar novas oportunidades económicas e mellorar a vida local. Dentro das actuacións posibles, frecuentemente sai a relucir que é necesario facilitar o acceso á vivenda e reforzar e instalar os servizos públicos básicos. Esta frase é unha frase que atopamos sempre que se fala dunha moción ou en algún texto que fala sobre a mellora, a revitalización ou o despoboamento no rural.
Todas as administracións, dende as súas competencias, exercen medidas para revertir o proceso de despoboamento rural, accións que, en moitos casos, poden chegar a solaparse a nivel competencial, pero, dada a magnitude do problema, calquera intervención ou aportación, por pequena que sexa, constitúe unha importante axuda. Hai que mencionar o bo cumprimento dos principios de funcionamento das administracións que, con lealdade e cooperación, actúan de maneira exemplar en un problema complexo como é o despoboamento do rural. Dende este Concello, dentro das súas posibilidades, tamén se actúa de maneira importante con medidas que intentan mitigar ou frear o despoboamento. De feito, este ano se puxo en funcionamento o bus rural. O Grupo Municipal do Partido Popular estima que, dende o Concello, aínda temos marxe para poder facer algo máis. Este Grupo Municipal considera que se poden implementar novas medidas que, sin supoñer un elevado esforzo para as arcas municipais, poden servir de revulsivos para manter a poboación no rural. Entre elas, medidas que en algún momento se propuxeron e que volveremos a propoñer para que sexan tidas en consideración e se contemplen na elaboración dos próximos presupostos. Entre elas, falamos de elaborar unha axenda cultural itinerante que permita levar cine, teatro ou músicas parrópicas, como se fixo en algún momento, para que os cidadáns do rural non se sintan cidadáns de segunda. Adquirir unidades móviles de desfibrilación para instalar polo menos unha en cada parroquia, no local social ou en algún punto que se axeite, porque os desfibriladores constitúen unha inversión sinxela, de baixo custe e de alta eficacia, que marcan a diferencia entre a vida e a morte en minutos críticos, como pode ser cando nos enfrentamos a unha parada cardíaca. Outra medida é mellorar a dotación e a conservación e mantemento do equipamento das infraestructuras parroquiais, parques biosaludables, locais sociais, parques infantis, instalacións deportivas, actos que se están facendo, pero que se debe reforzar e se debe seguir con estas actuacións. Incrementar a frecuencia de desbroces dos camiños rurais, e non somente iso, tamén a limpeza de gabias, que consideramos unha inversión preventiva que incide de maneira simultánea na seguridade dos usuarios e, sobre todo, na economía do Concello ao conservar este tipo de infraestructura. O coste de non actuar moitas veces é maior que o coste de un programa de mantemento sistemático e planificado. E despois, unha medida que tamén temos traído a este pleno, que é contemplar unha bonificación do 50% do IBI de urbana das vivendas ubicadas no rural nas que o seu titular figure como nas que o seu titular teña esta vivenda como domicilio habitual e figure censado en Monforte. Constituiría o cumplimento ou un complemento, constituiría un complemento para as políticas vinculadas á disponibilidade de vivenda do resto das administracións públicas, ao mesmo tempo que contribúe a fixar población no noso rural. Nada máis, esperamos que o apoio do resto de grupos desta corporación. Nada máis. Gracias, don Emilio. Don Germán. Sí, o despoboamento efectivamente é algo que estamos a sufrir. É un problema complexo, é certo que xa ven a día de hoxe que sigue vindo un montón de xente, pero a xente basicamente o que quer quedar en Monforte non irse ao rural. Iso xa ven vostedes. Fala vostede aquí na súa moción de que algo se fixo por parte deste equipo de goberno, como foi poñer a funcionar o bus rural. Efectivamente, é certo que se puxo a funcionar o bus rural, pero tamén sabe vostede que é unha medida moi millorable, que de feito eles mesmos entenden que non dan os números e que moi probablemente o que teremos que facer no 27 é sentarnos e que se lle quite ese bus rural ou intentar que se faga de outra maneira e probar o millor o taxa de demanda que, por exemplo, en Lugo está dando boísimos resultados. Efectivamente, fala vostede aquí tamén fala aquí de elaborar unha axenda cultural. Nós estamos absolutamente de acordo. Por exemplo, onte o Antón ainda nos decían que, por exemplo, a publicidade que se lle dou o evento das Habaneras foi relativamente pequeno e que eu creo que deberíamos facer que este Facebook, que non son as redes sociales súas, que son as redes sociales de todo o goberno e de todo Monforte, e que pagamos entre todos, porque ainda que a xente que as leve traballe solo para vostede, o certo é que nós pagamos eso. O sea, que sería, cando menos, se miráramos eso polo miúdo, o millor hasta tería vostede un problema de malversación de caudais públicos, porque os cartos son nosos e a propaganda é para vostede. É certo que o de adquirir esas unidades móviles de desfibriladores, pois efectivamente
tampouco é unha cousa moi cara, e dentro dun concello que gasta 18 millóns de euros, pois é relativamente asumible. Incrementar a frecuencia dos desbroces, pois o mesmo que, bueno, acaba de escoitar vostede, é que lle están dicindo, non é que lle estén dicindo, é que podemos facer un vídeo ahora ao salir, que vamos a salir de día, e vas pola parte de Covas hasta Piñeira, e mandarlo, e xa estaría, pero é que non nos poden meter os dedos nos ollos en según que cosas. Despois está 20 minutos falando, que lle dá o mismo, pero sin contar casi unha verdade, ou disfrazando a realidade. Pero é o que nos tocou vivir, porque ten dereito. Complementar as bonificacións do 50% do IBI urbano das vivendas ubicadas no rural, ten clarísimo que eso que non se vai facer, igual que nós no seu momento dixemos ou propuxemos aquí, volvemos a repetir o tema das festas, porque seguimos pensando que é increíble que se gasten esas cantidades inxentes de cartos nunhas festas patronais e que despois só se lle den 1.000 euros ás festas das parroquias. E despois deberíamos seguir pensando, como dixemos en varias ocasións, ou que non deixen de lado o tema de obrigar o Estado a que traballe para o tema das zonas de sombra, porque sabe vostede, hai moita xente que sí que lle gustaría ir para o rural e traballar dende a casa. Aquí falouse do tema do WiMax, ademais, creo que foi no anterior mandato, porque fora unha moción que defendera o señor Tomé Miguel, e falouse de que efectivamente, bueno, que se estaba traballando, que se iba a facer algo, nada se fixo, porque hai un montón de zonas de sombra, e saben todos os monfortinos que hai xente que ven de fora e que lle gustaría traballar dende a casa e que é absolutamente imposible. O sea que, efectivamente, todas estas cousas, hai máis, seguro, pero como mínimo estas cousas, pois sí que se lle podía dar unha volta a todo isto e intentar que, na medida das posibilidades deste equipo de goberno, que sí que hai que recoñecer que asfaltou as pistas, porque o que non vamos a decir é que as pistas non estén asfaltadas, porque de feito vais en patinete, ora é unha mágoa, porque resulta que van a prohibir os patinetes, pero hai a moitísimos sitios que podríamos ir en patinete, porque hai que recoñecer que, bueno, gastando 1 millón de euros anuais no asfalto, pois sí que é factible. Entonces, bueno, pois nos entendemos que todas estas cousas son asumibles. Si cabe este tema do IBI, que é do que falamos moitísimas veces, pois sí que sería bon para incentivar este tema do rural, porque ademais hai moitísima xente que, bueno, afortunadamente ahora para nós tamén hai moitísima xente de fora que está empezando a mercar casas no rural con parcelas, e tamén hai algunha xente que ven e pide ou demanda, pois eso, sería un bon momento ahora que con este incremento que temos poboacional, pois de que estas cousas se fagan, porque, con todo, por desgracia, canto máis maior vai a xente, pois máis se quere acercar a zona do hospital, non se sabe por qué, pero a xente quere estar cerca de onde o poden curar, máis nada. Moitas gracias. Don Emilio. Ben, gracias, señor presidente. Ben, a ver, é certo que se nos enche a boca a todos cando hai que falar do rural. E o rural, e sin menospreciar esta iniciativa, que todas as cousas que, como dice o señor José Luis, todo o que sea sumar, benvido sexa. E creemos que son cousas que se poden levar a cabo, inda que influyan máis ou menos no que é a fixar poboación a mellorar. O rural é un mal endémico que ten o Estado español, Galicia, sobre todo por esa cantidad de núcleos rurais que ten e o despoboamento e o envellecemento que hai da poboación. Hai que facer 3 cousas concretas. Non vamos a fazer aquí un simposio do rural porque vamos concentrar na iniciativa para que isto non se faga eterno e dicir calquer cousa, non? Ahora estamos, por exemplo, co tema a voltas do patrimonio da humanidade, que nos afolle de pleno, o entorno rural, a ver o que queda. Eu vou me morder a lengua hasta o día 30 de xullo, despois de aí para diante xa veremos, e non vou a fazer valoración aquí ninguna, pero cando se fala do rural falase de 3 cousas concretas: convencemento de que a xente viva no entorno rural e en base aos servicios básicos e un medio de vida, de poder vivir no rural. E todo se pode facer
da administración pública, neste caso que non ten competencias é a Xunta de Galicia, e o Concello tamén pode, como di vostede aquí, pois botar unha mão. Eu, eso de entendemento entre administracións, inda que sexa moi creente, casi xa o dou por perdido, porque realmente, porque debíase de fazer mellor. E isto pasa por ter un plan do Estado, da Xunta, un plan onde colaboren todas as administracións, cada unha na súa parte, non ter que estarlle reclamando uns datos. O que vostede pide aquí nesta iniciativa parece-nos correcto, porque realmente non vai no decremento. O único punto que vostede aquí xugou un pouco un trapas ao solitario, que despois na locución explicou non mellor, porque na propia iniciativa nos pon contemplar unha bonificación de 50% do IBI urbana ás vivendas ubicadas no rural. Non falta a outra parte de a vivenda habitual, porque esta iniciativa tal como é contraproducente, porque se tu tes unha vivenda no entorno rural onde non vives, non paga IBI, non te está causando ningún gasto. Entón, se ti tes que limpar a tua vivenda e tela ben para que non se derrube en riba do veciño e pagas o seu IBI, pois hai unha posibilidade de poñela nun banco, de poñela a poder ofertala para vender ou de darlle un uso, pero se temos todo gratuito, pois isto pode é unha forma de verlo, distinta. E o pagar impostos? Pois é pagar impostos. Eu son máis de que ter servizos a pagar impostos. E isto é así. Cantos metros, porque aquí todo o mundo se enche de falar, e que os que estiveron aquí antes eran malos malísimos e non sei cantas cosas. Cantos metros, se dixo no último día, cantos metros de alcantarillado no entorno rural fixo este equipo de goberno dende 2015 a 2026. Contense ben cunha mão, e a sobranme dedos. Cantos? Porque no anterior goberno fíxose en Soane, no Fabeiro, en Destriz, en Piñeira, en Santa María do Monte, en parte de Rivas Altas e demais. Unha parte. E este goberno actual, que ven heredado do anterior 2019, do mandato 2019, e heredado 2015, pois contense ben cos dedos dunha mão. Iso é así, é unha realidade. Isto non nos vai dicir é unha visión, non. O que é medible non é opinable. Entonces, todo o que vostede ten aquí, elaborar un plan de sector cultural, ou en algún momento, con maior ou menor afluencia, fala vostede do autobús. O autobús é o error do século. Díxenlo, non o transporte público, cuidado, o sistema do transporte público. E non o digo eu, isto explico a calquera cidadán, calquera vecino na aldea, que vos parece o autobús? Quen vai o autobús? Ven o jueves por aquí, eu teño que ir ao médico martes, quen vai? Nadie. Así veñen os números, dan aí. E ao final do ano botaremos números, botaremos cálculos, e veremos a canto nos costa o viaxe de cada usuario. E despois botaremos a mãos na cabeza. Porque, repito, son números. Son números. E non quero dicir que non se faga o transporte público, gratuito ás parroquias. Hai outros sistemas. E ao mellor, pois, o gratuito, pois, o bus compartido, e demais, porque xa o había anteriormente o bus compartido cos estudiantes e non viña ninguén. E hoxe tampouco, porque hai moi pouca xente, ya que xente que hai no rural non lle encarta algún cartarallo, non todo o mundo algún utilizará. E con respecto ao desfibrilador, descoñezo o funcionamento a funcionalidade que pode ter, é certo, que recoñezo, e o de limpar as fincas e limpar os valados e as cornetas, non sei se limparon hoxe. Hai un pouco me dixeron dun Emilio, están as pistas desbrozadas. Non sei se desbrozaron hoxe. Onte, desde Covas até Piñeira, crucei todas as pistas, cruzaban as ervas dun lado a outro. Non sei se limparon hoxe. E dicen, é que están mentindo. Non, mentira non fai falta contar mentiras. Tampouco sabemos que non vamos desbrozar dun día para outro todo, e que se están facendo desbrozos. Se me dicen, pois mira, estamos en ello, vale, pois estamos en ello, vale. Pois algún día chegará as que faltan, pero non digan mentiras, nin nos acusen a nos de dicir cousas que non teñen moito sentido. Xa se me estendeu o tempo e ainda me quedou outra quenda. Gracias. Moitas gracias, don Emilio. Señor Torres. Gracias, señor alcalde. Don Iván, que digo lo mismo que dije a su portavoz en el pleno del mes de mayo. Ustedes se analizaran un poco las cosas, no traían esta moción. Que desde el Partido Popular se ven aquí a decirle a este Concello lo que hay que hacer para mejorar el medio rural, después de cómo lo tienen ustedes. Y no después de 11 años, unos cuantos más.
Mire, usted está en su derecho a hacer lo que quiera, pero permítame que le diga, en primer lugar, dígame usted que el Concello gobernado por el Partido Popular hay todo esto que usted reclama y exige a este Concello de Monforte. El primero. Segundo, es que además, no sé si por desconocimiento o intencionadamente, usted mezcla asuntos que corresponden a la Consellería de Medio Rural y que este Concello no puede abordar. Hace referencia al despoblamiento del rural. Es el comodín de todos los que quieren decir que el rural está mal y pedir algo rural. Pero acuérdese usted de lo que dijo el señor Feijóo, la legislatura famosa del rural, que nunca llegó, le pasó por encima. O acuérdese usted de su ley de protección del suelo y protección del medio rural de Galicia, que prohibió construir en el suelo rústico y asimilar un urbano no consolidado rústico. No es la ley del suelo y protección del medio rural de Galicia, es la ley de la despoblación de Galicia. Por no decir otras actuaciones de algunos organismos que tienen la Xunta de Galicia, que hay que ver la forma en la que acosamos o tenemos, pero eso no quiero entrar. Me voy a continuar con lo que usted dice. Usted dice que desde que está este equipo de gobierno en Concello de Monforte tenemos, es de los pocos que ha crecido en población. Y estamos hablando de un concello en el interior de Galicia, por lo tanto estará conmigo en que algo estaremos haciendo bien. Así que esta moción debería dirigírsele igual a usted al señor Rueda, que son los que no crecen. Desde que llegamos al gobierno estamos actuando en todo el rural. Lo estamos haciendo con actividades para toda la población, con reformas de los locales sociales e incluso con la construcción de los mismos en lugares que no los tenían, como decía en respuesta a la anterior propuesta suya, o que se encontraban en estado ruinoso. Usted en su parroquia lo sabe muy bien. Próximamente vamos a hacer un nuevo local social en Bascós, porque es el que tienen evidentemente no vale. También vamos a rehabilitar el local social de Seoane, que nunca antes ningún gobierno se preocupó por él. Actuamos en los caminos y pistas rurales que requerían un arreglo y eran necesarios para el desarrollo de la vida de sus vecinos. Este equipo de gobierno fue el que más biosaludables instaló en las parroquias. En cuanto a los desbroces, fíjese usted, este equipo de gobierno es el que antes empieza a desbrozar. Se empieza el 1 de junio y está todo finalizado en julio, haciendo un esfuerzo económico no poco importante. Recuerdo que la Xunta desbroza mucho más tarde. Mire, si nos preocupamos por el rural y por sus habitantes, que acercamos a todas las parroquias las actividades que se hacen en el centro cívico, correspondiente al programa Activa, pero en cualquier clase de actividad y no solamente una o dos. Es más, este alcalde, siendo presidente de la Diputación, llevó a cabo un programa de digitalización para el rural y se impartió con gran éxito en todas las parroquias que lo solicitaron. Eso significa que pensamos en el rural y en su dinamización y actualización a los nuevos tiempos. Por otra parte, recordarle que el Bus Rural, una iniciativa también de este alcalde y del grupo de gobierno, está pensado para dar proximidad a los vecinos del rural y servicios y la afectividad concentrada en la zona urbana independientemente de donde vivan. Para potenciar también el rural, fue este alcalde, siendo presidente de la Diputación, el que firmó con el Obispado la reparación y rehabilitación de 5 iglesias en la zona rural, las cuales guardan una historia relevante y que debemos poner en valor. Le hablo de la iglesia de Bamorto, la iglesia de la Penela, la iglesia de Rozavales, la iglesia de Valverde y la de Marcelle. Para enseñar también se arreglaron los accesos al cementerio de Bascós y lo mismo ocurrió en Sindrán. En cuanto a los desfibriladores, les recuerdo que estos deben tener asociado un responsable y una formación previa, ya que no los puede usar cualquier persona. El Concello ya dispone de ellos donde se considera necesario y la formación, podemos decir que tiene casi un 90% de los funcionarios, la formación adecuada. Iván, no se trata de colocar por colocar cosas, sino de hacer cosas con éxito. Responsabilidad, por definición, es no hacer mal lo que se puede hacer bien. Lo pida quien lo pida. Por lo que respecta al IBI, ya se lo explicamos muchas veces a usted, con contumaz insistencia, paciencia y reiteración. Quien subió al IBI fueron ustedes en el decreto de Montoro. Les recuerdo que el Concello de Monforte tiene el coeficiente más bajo de todos los concellos de los alrededores. Y le recuerdo además que los concellos de los alrededores del PP tienen más alto el IBI del rural que el urbano. Claro, vive más gente en el rural y ahí hay que recaudar. Aquí hay que decir que no se haga. Hombre, claro. Yo creo que debería discutir un poco más con respecto a lo del IBI. Busque alguna cosa nueva y si no da usted, pues oye, a su alrededor seguro que encuentra a alguien que le pueda aconsejar nuevas iniciativas que pueda usted intervenir en este pleno. Simplemente y llanamente, don Iván, si usted mira a los concellos vecinos, verá que hay varios que tienen el IBI más alto el IBI del rural que el urbano. Además, afortunadamente, señor Iván, existen en el concello, en el rural, unas magníficas viviendas, por lo general también, aparte de las viviendas rurales, porque parece que lo vemos solo con una perspectiva. Y sinceramente, es justo bonificar las mismas y no hacerlo con pisos pequeños del núcleo urbano de pocos metros, donde probablemente, en muchos casos, viva gente de menos capacidad económica. Menos capacidad económica. Es justo.
non lo sé. Habría que dar algo más concreto que diga usted, más específico, para ver si se puede abordar. Así, a bote pronto, y a lo bueno, iba a ser una expresión incorrecta, así a lo bruto, a bulto, no se puede hacer. El rural también ha evolucionado, don Iván, en estos últimos 11 años. Y usted es el único que sigue con el mismo discurso cansino que cuando empezó. No es el mismo que era 11 años. Resumiendo, nunca entendemos, en nuestra humilde opinión, que tan bien estuvo el rural como con este equipo de gobierno en las responsabilidades que como gobierno tenemos nosotros. Y como comprenderá, vamos a votar en contra, porque usted lo que pretende es exigir a este gobierno lo que nunca hizo la Xunta de Galicia, y cosas incluso que están entremezcladas con competencias que entendemos que no es exigible, sin antes explicarnos por qué no se hizo, porque tiene la competencia adecuada. Consideramos que su moción tiene marcadas trazas populistas por lo que pide, en la que insiste con contumacia, ya no es la primera vez, y viene con lo deriva. Por eso vamos a votar en contra, y no espero no tener que seguir interviniendo ya sobre este punto. Creo que está todo dicho. Quedo a expensas de lo que me diga usted o lo que quiera decir o no decir. He concluido, gracias. Gracias, señor Torres. Don Iván, un segundo turno. Decir que o Concello non ten competencias é un pouco confundir a titularidade das políticas sectoriais que son aplicadas por a Xunta e por a Administración Xeral do Estado coa capacidade de impulso que pode ter esta institución como a administración máis próxima ao cidadán. Fala vostede, lle molesta o tema do IBI, dice de si non sería mellor bonificar pisos a xente desfavorecida no urbano, pero o que estamos tratando aquí é o despoboamento do rural. E o despoboamento do rural aquí é unha cousa certa, porque usted consulta os datos do IGE, e según o IGE, nos últimos 10 anos, houve unha perda de población do 14% nas aldeas do rural. As aldeas do rural están quedando vacías. Podanlle botar a culpa de que si as políticas da Xunta ou do Estado non son as adecuadas. Nós aquí o que estamos propoñendo nesta moción é o noso graíño de area coa parte que nos corresponde. É curioso que este Concello que se gasta 175.000 euros en unha actuación das festas patronais lle fastide bonificar ou lle fastide que o coste que pode supoñer bonificar o 50% o que aquí se plantexa, que xa se planteou nunha moción previa, que a mellor aquí non estuvo totalmente explicada, como manifestou o portavoz do BNG, aquelas persoas que teñen o seu domicilio no rural e que son titulares dunha casa rural, dunha casa rural ubicada no urbano do rural, estamos falando en torno a un descenso en torno a 120.000 euros no que podría ser, así estimado, por datos que se poden inducir en base a datos catastrales e a datos que aparecen no INE e no IGE, estamos falando de unha perda de ingreso de 120.000 euros. Que comparado cos 175.000 euros que costa unha actuación ou que costaba unha actuación que se iba a ver este ano neste Concello, pois é un pouco considerable. Decía que, claro, estamos de acordo que se pode mellorar, decía o experto Monforte e o BNG, que evidentemente todo é mellorable, evidentemente, todo é mellorable. É mellorable, pois, ese vacío que hai na banda ancha, que no 2025, según as políticas do Estado, as políticas da Xunta, debería estar toda Galicia coa Xenda 2030 en 2025 coberta a banda ancha. Sabemos que hai puntos, que hai zonas de sombra, todo é mellorable. Bueno, é pouco máis podo comentar. Evidentemente un plan se estudaría para un debate de moitos aspectos, pero volvemos a decirlo, estamos falando desde a óptica do Concello, non estamos falando de quen ten unha competencia sectorial, estamos falando do noso pequeno aporte que podemos facer e nada máis. Gracias. Segundo turno, don Germán. Renuncio ao turno. Don Emilio. Pois sí, brevemente, nos vamos non sei se dixen antes, vamos a apoiar a iniciativa con cousas, pero por espírito, tanto gusta o espírito dos vídeos e demais, prepárense para esta semana. O espírito da iniciativa pois é aceptable e creo que vai en aras de mellorar
a calidade de vida do entorno do rural, do que tanto falamos e do que tan orgullosos nos sentimos algúns. Eso do rural na aldea. Gracias, don Emilio. Segundo turno, señor Torres. Non hai maneira. Moi brevemente, don Emilio, teña cuidado con botarlle moitos espíritus, porque despois acaba usted botando cousas que non teñen moito sostén, verdad? Me refiero a la propuesta que aquí se hace. Mire, don Iván, es lamentable y entristecedor, sí, el despoblamiento rural. Lo que es más lamentable es que acabe siendo el tema estándar, el comodín de los que no tienen nada que decir. ¿Sabe usted? Sobre todo, es un problema solo de Monforte, tenemos sobre todo Galicia. Pues vaya usted donde hay competencias de medio rural, hombre. Váyase a la Xunta y explique el problema que tiene Galicia. Porque ellos igual no lo saben. Usted lo repite tanto que igual sus compañeros de partido en Santiago no saben que el rural está despoblado. Todo. No solo Monforte. El resto de lo que le he dicho aquí es todo lo que se ha hecho por parte de ese gobierno y también a mí me quedaría para un debate mucho más amplio, mucho más que decir, cosa que no voy a hacer porque entiendo que el tema está agotado. Eso es todo, nada más. Gracias, señor Torres. Turno de fecha, don Iván. Monforte ten 26 parroquias con apenas 2.900 veciños distribuídos en máis ou menos 300 entidades de población. Estamos a falar de lugares que se apagan, de camiños que xa non teñen quen os ande, de casas que pechan e casas que se esborrallan. O dixeron vostedes perfectamente, alguén o comentou, de que se esborrallaban as casas. Detrás de cada habitante que se marcha, de cada mozo que non atopa unha razón para quedarse, hai uns maiores que quedan sós. E os datos son un pouco preocupantes. No ano 2022, datos do IGE, en Monforte morreron 4 persoas por cada neno que naceu. Estamos de despoboamento non só no urbano, tamén no rural, pero sobre todo no rural. É certo que a Xunta ten a grande parte das competencias no rural e así as exerce, pero o Concello tamén ten competencias. Ten competencias no territorio, na economía local, no medio ambiente e nos servicios, todas elas vinculadas co rural e recollidas está. Estamos falando, non confundamos competencias sectoriales con o noso pequeno aporte. O Concello, desde a súa posición de goberno, non pode desentenderse dos problemas do rural. Aos veciños do rural importalles pouco quen ten a competencia. O que queren é que se resolvan os problemas que teñen. Hoxe, tiñamos a oportunidade de aportar o noso graíño de area, pero, determinados grupos políticos desta Cámara, deste Concello, non, por o que manifestaron, non están de acordo. Votar en contra desta moción non é un argumento técnico-económico, é unha decisión política de non facer nada polo rural. Lamentamos que o Grupo Municipal do PSOE non ha escrito por votar en contra de unha moción que non buscamos ninguna confrontación, simplemente buscamos aportar, como volvo a repetir, a nosa pequeniña parte. Os nosos veciños do rural requiren que o Concello os apoie de unha maneira clara e dentro do PP seguiremos traballando para revitalizar o rural e presentando iniciativas que teñan que ver co rural por moito que lles pese. Porque o que é certo, o rural se vai apagando e se vai agotando. Non de todos. Estou falando, señora Gloria, non estamos falando dunha competencia sectorial. Estamos falando da parte que a nos corresponde con competencias de poder aportar algo e nada máis. Moitas gracias, don Emilio. Vou a comentar algunhas cousas, como xa máis fora do día non é moi longo. Don Germán, eu xa sei que vostede dice moitas veces, pero vou aclarar tantas veces como faga falta. Eu xa sei que vostede rabea moito por o tema das redes sociales, pero as redes sociales non son de todos, como dice vostede, esa é mentira. Eu non interveño nas redes da Xunta. Non, dá o mismo que diga o que vostede considere, dá igual. E, por favor, non me interrumpa. Xa yo dixen e non lle vou volver a repetir. Igual que os demais, eu escoito a vostede, sin facer ningún gesto, nin falar, escoite vostede aos demais, porque despois se chaman a atención, queixase, e o único que provoca esta situación é vostede. E non vamos entrar nesa feira, eu non lle vou entrar nesa feira. As redes sociales dos gobernos dirixinas aos gobernos. Eu, tamén as da Xunta de Galicia son miñas, e súas, pero, sin embargo, vostede non intervén nas redes da Xunta de Galicia, ou da Diputación Provincial, ou da do Concello de Puebla de Brollón, ou do Sabiñao, porque son os gobernos os que xestionan as redes sociales da institución. Redes sociales da institución. Non confunda usted partidos con institucións. Non hai que confundir. Por tanto, lógicamente, as redes sociales de unha institución, cando hai obras, contratos, actos, pois igual que as da Xunta publicita os concellos.
todos. Así que non se confunda, porque as redes sociales da institución, efectivamente, son de todos, pero non as gestionan todos. Eso non che é así. Eso é o que tiña que comentar para que lle quede claro. E se fai falta, no próximo pleno, volverei a comentar. Eu non teño ningún problema a explicar as cousas. E logo, don Emilio, claro, usted alguna vez dice, que minte, o alcalde minte. Bueno, pois usted non manda a zaga, usted vai bastante por diante. E, sobre todo, manipula os datos. Porque, claro, cando fala vostede de abastecemento, os únicos abastecementos que se fixaron neste Concello desde o ano 2003 foi cando este señor que lle fala era o concelleiro de Medio Rural. E eu asinei, escoite ben, convenios co que daqueles era un concelleiro do PP, o señor Barreiro, que era concelleiro de Medio Ambiente. O señor Barreiro, que é senador, daquele era concelleiro de Medio Ambiente. Bueno, pois eu firmei con el convenios, e están os papeles, se poden ver, de proxectos feitos por Senén Prieto, porque había feito, cando estaba don Nazario Pin gobernando, había feito un proxecto para abastecemento de todas as parroquias. O feito Senén Prieto. Bueno, eu como tonto todo non era, aproveitei eses proxectos e firmaba convenios co conselleiro de Medio Ambiente do Partido Popular. E conseguimos poñerlle abastecemento de auga dun Emilio, digo eu, que ustedes non se acorda. Mire, abastecemos a Penela, abastecemos Caneda, perdón, Nocedas, Penela, Nocedas, Moreda e Fiolleda. E agora, últimamente, neste mandato, bueno, o mandato pasado se metemos Guntín, e agora vai ir, Gullade, e agora vai ir Guntín. En breve vai ir Guntín. Pero iso foi así. Non conte de outra maneira, porque non é verdade. E saneamento, que vostede falou de saneamento, sí, saneamento exactamente o mismo. Proxectos feitos por Senén Prieto, convenios firmados por esta persona que lle fala con o señor Barreiro. Estos papeles son papeles, non minten, están aí. E, mire, poñemos Seoane, Avide e Gullade. E na etapa despois do goberno do Benegán Solitario puxe unha parte de Santa Mariña. Ojo, nós poñemos todas as parroquias completas. Vostedes un trociño de Santa Mariña, non sei por que terían que explicar por que ese trociño non outros. E fala vostede a veces do bus urbano. Mire, a mí me dá igual o que vostede diga, porque vou explicar por qué. O bus urbano era un compromiso electoral deste equipo de goberno. E este equipo de goberno cumple a súa palabra. Cumple. E eu non me dá igual porque vostede gusta moito os números, cantos veñen, dá igual. Pero é que como cando hai unha pequena, non é aldea aislada, e o transporte escolar ten que ir buscar ese neno ou esa nena, claro que sale moito máis caro que onde hai 10 nenos. Claro que sale máis caro, pero o importante é ter o servicio. E o compromiso cos veciños tiñámolo e cumprímolo. E non se preocupe, nós vamos a seguir cumplindo a que vostedes les fastidie. Vamos a seguir cumplindo, non se preocupe. Dicen que, don Iván, digo, os veciños dá igual que teña as competencias, que o importante é que faga as cousas. Expliquémoslo todo. Apliquémoslo ao hospital, tamén que nos den a gestión do hospital, faríamoslo bastante mellor, xa yo digo. Bastante mellor, xa yo digo. Porque nós non faremos o recorte de sanidade que fan vostedes, ni levar os especialistas para onde os levan, que despois, en fin, deso algo sabemos, algo sabemos, ou facer autovía a Lugo, porque aparen en Sarria, hai que ter hasta Monforte, porque dá igual que teña as competencias, que máis dá? Os veciños dalles igual. Home, claro, e o diñeiro que non ten? Quen ten os fondos? Pois que nos den os fondos e gestionámoslo nós. Non fai falta autonomía. Claro, o outro día vin que nun concello do PP iban a facer unha escola de 0 a 3 anos da Galiña Azul. Creo que era en Curtis, pero concretamente na zona de Teixeiro. Ali foi a conselleira dicir que iban a facer unha Galiña Azul da Xunta de Galicia. Oiga, e Monforte non merece igual que Teixeiro unha guardería da Xunta de Galicia da Galiña Azul? Non, porque ali goberna o PP e aquí non. Claro, aos ciudadanos que máis lles dá? Non lles dá que teñan competencia. Bueno, pois que a faga.
Vaya por Dios. Decir, de verdade, eso non dicir nada. Ese é querer engañar a xente, porque esa é fácil de escoitar. Esa é fácil de escoitar, don Iván. Pero a mí xa non me engaña vostede. Mire, gracias a que Monforte crece, que afortunadamente está crecendo en todos os eidos, afortunadamente, estánse comprando casas no rural. Estánse comprando casas no rural, que hoxe afortunadamente son chalés. A inmensa maioría das casas dos agricultores son chalés, comparado co que eran antes, son en aldea. Entón, eu estaba unha casa transformada como casi todas as parroquias, casi todas as aldeas, afortunadamente. E vai-me comparar a vostede eso que ten unha calidad de vida con un piso de 70 ou 90 metros nun bloque de vivendas. Vai-me comparar eso. Ai, sí, verdad? Pero hai que ter un atrevemento. Hai que ter un atrevemento. E logo, de verdad, don Iván, Monforte, hoxe, de feito, ten máis de 20.000 habitantes. De feito. De dereito, non. De dereito, o último dato que nos deu INE son 19.336. De dereito. De feito, máis de 20.000. Deses, menos de, usted decía 2.900. Bueno, eu sei que son menos de 3.000, non sei, ahora mesmo son 2.500, 2.600, viven no rural. E os outros 16.500, 17.000 aproximadamente, 17.000 viven no urbano. Monforte que é eminentemente rural ou é máis ben unha ciudad urbana? E despois, don Iván, xa sei que vostede está xogando ao disimulo, pero vou esperar, non se preocupe, porque é importante que escoite vostede isto. Eu recomendaríalle, xa non me dá igual que o diga a mí, pero un poquinho de rigor. Un poquinho de rigor. Porque as mentiras exageradas, como a que dixo vostede aquí, non van a ningún lado. Vostede acaba de decir aquí, quedou grabado, que gastábamos como se chama, nun concerto das festas patronales 175.000 euros. Eso é mentira. Eso é mentira. Porque o máis caro de todos era Beret con 105, pero usted dixo 175. Por lo tanto, hai que ser riguroso. Hai que ser riguroso. E non mentir, porque os ciudadanos non van a creer. E, home, se un é riguroso, pode enfocar a cousa dunha maneira ou outra, bueno, pois fin, pero cando é unha mentira tan grande, pois non a cree nadie, non a cree nadie. Así que non é 175, eran 105, que evidentemente ahora xa non os vai a cobrar. Así que eu me gustaría simplemente que fora un poquinho máis riguroso nas súas exposicións. Vamos a someter a votación o punto número 5, moción do Grupo Popular sobre o rural. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra, 10 votos en contra, queda rexeitada a proposta do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego para a adquisición e rehabilitación do antigo Sanatorio Raíces como promoción de vivenda pública en Monforte de Lemos. Ditame da comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta, con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNA e do concelleiro de Experto Monforte do Grupo Mixto e 8 abstencións do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e das concelleiras do Grupo Municipal Popular e que se someta a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para defender esta iniciativa ten a palabra o señor Loaces. Moi boas noites. Bueno, o acceso á vivenda converteuse nun dos principais problemas que afrontan na actualidade milleiros de persoas, especialmente a mocidade, as familias con rendas medias e baixas e as persoas que buscan desenvolver o seu proxecto de vida no lugar onde naceron ou decidiron vivir. Monforte de Lemos non é alleo a esta realidade. A dificultade para acceder a unha vivenda en condicións asumibles, a escaseza de oferta de alugueiro e a existencia de inmobles infrautilizados obrigan ás administracións públicas a impulsar medidas decididas que permitan ampliar o parque público de vivenda e facilitar o acceso a un dereito básico recoñecido constitucionalmente. Neste contexto, a cidade conta cunha oportunidade singular a través do antigo Sanatorio Raíces, un inmoble emblemático da historia recente de Monforte que reúne condicións excepcionais para a súa recuperación con fins sociais.
Trátase dun edificio situado nunha localización privilexiada, próximo aos principais servizos públicos, centros educativos, equipamentos sanitarios e zonas comerciais da cidade. Ademais, segundo a información disponible, o inmoble presenta un bo estado estrutural, conservando unhas condicións que permitirían abordar unha rehabilitación integral cun custo e uns prazos sensiblemente inferiores aos que suporía unha construción dunha promoción de nova planta. O edificio conta cunha planta baixa, 3 alturas, soto e terraza superior, ofrecendo unha capacidade estimada para albergar alrededor dunhas 20 vivendas públicas, contribuindo de forma significativa ao crecemento do parque residencial público de Monforte. A rehabilitación deste inmoble permitiría non só dar resposta a unha necesidade social urxente, senón tamén recuperar para a cidade un edificio de gran valor simbólico e histórico, evitando a súa degradación e apostando por un modelo de desenvolvemento urbano sostible, baseado na reutilización do patrimonio construído. Resulta evidente que unha actuación desta característica require a colaboración entre administracións. O Concello de Monforte pode exercer un papel impulsor mediante a adquisición do inmoble e a promoción das negociacións necesarias coa Xunta, a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo, así como coa Administración do Estado, co obxectivo de obter financiamento e apoio técnico para a súa rehabilitación e posterior xestión como parque público de vivenda. Por todo expresado, traemos ao pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, que o Concello de Monforte inicie os contactos e negociacións coa propiedade do antigo Sanatorio Raíces para coñecer as condicións dunha posible adquisición pública do inmoble. Segundo, solicitar unha reunión de traballo co Instituto Galego de Vivenda e Solo para analizar fórmulas de colaboración destinadas á adquisición, rehabilitación e incorporación do inmoble ao parque público de vivenda. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a colaborar técnica e económicamente neste proxecto mediante os programas de rehabilitación e promoción de vivenda pública actualmente vixentes ou aqueles que poidan convocarse no futuro. Cuarto, instar o Goberno do Estado a facilitar o acceso ás liñas de financiamento e programas destinados á rehabilitación residencial e ampliación do parque público de vivenda. E quinto, dar traslado aos presentes acordos á Xunta de Galiza, o Instituto Galego de Vivenda Solo e o Ministerio competente en materia de vivenda. Ben, o que hoxe teremos aquí non é unha proposta, non vai de edificios, queremos que a proposta vai de persoas. Vai da xente nova que quere quedar a vivir en Monforte e non atopa unha vivenda, vai das familias que non poden asumir os prezos actuais do alugueiro e vai de entender que o acceso á vivenda é unha responsabilidade pública e non algo que poidamos deixar exclusivamente na mans do mercado. A pregunta que nos facemos é moi sinxela. Se temos diante unha oportunidade real para crear alrededor de 20 vivendas públicas a un precio moi asequible, por que non imos polo menos intentar aproveitala? De momento nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Vázquez. Para expoñer o seu punto de vista do grupo que representa, don Germán. Sí, moi brevemente, porque efectivamente nós estamos absolutamente de acordo en que hai que facer algo. Isto é unha das cousas que se podería facer. Este é un dos edificios que se podería rehabilitar. Hai máis opcións, e o certo é que nós todo o que se poña en riba da mesa para intentar solucionar este tema, entendendo que non é algo que se poda facer única e exclusivamente dentro do Concello, pero que si entre todas as administracións que se podería facer. Mais nada. Gracias, don Germán. Doña Cati. Moitas gracias. Boa tarde a todos os presentes. Antes de falar da iniciativa que presenta hoxe aquí o Bloque Nacionalista Galego, quero recordarlle, señor alcalde, que segundo o ROF, vostede pode aclarar cousas relativas aos temas que se falen durante o debate, que é normal que teña ese privilexio como alcalde da cidade, pero non vir aquí a valorar os vídeos do Partido Popular, que é o que fixo na súa primeira intervención. Entón, claro, eu tamén me desvío cando me toca falar, porque terei que defenderme un pouco das cousas que dice. Non vou entrar aquí agora a falar dos nosos contidos dos vídeos, que eso xa o explicaremos a que temos que explicar que a cidadanía de Monforte, non a vostedes. Se vostede ten dúbidas ou nervios sobre o noso proxecto de cidade ou a nosa idea de cidade, pois francamente non nos importa. Se lle digo a verdade, nos importa máis o que pensan os cidadáns de Monforte. En menos da situación na que está o Partido Socialista, en menos da situación na que está vostede. Porque deberían darlles vergoña vir aquí con todo, como veñen, tal como está o Partido Socialista. Que hoxe mesmo vemos de coñecer que hai 24, agora mesmo, 24 investigados do SEPI.
do caso Leire. Ríense, é unha vergoña que se rían, é unha vergoña como está actuando o Partido Socialista, é unha vergoña como están a todos vostedes, é unha vergoña todo o que está sucedendo ao noso arredor. Eu estou impactada non só de como actúa o Partido Socialista, sino do baixo nivel que teñen vostedes. Nivel político, non vou entrar a valorar no seu nivel personal, ni moito menos, pero sí o nivel político, porque aquí, cando se debata, se utilizan expresiones que dan vergoña, se utilizan argumentos que parecen sacados de conversas de taberna. É unha vergoña. Sinto unha vergoña extrema de quen nos representa neste Concello. Falta de educación, falta de argumentos claros, falan de rumores, de dimes e diretes, se escoitan groserías e insultos, moitas veces, aquí á miña esquerda, unha vergoña. Entrando no asunto que nos compete, porque ademais, ben, vamos falar de competencias tamén, vamos falar de vivenda, señores do Bloque, mire, un pouco que falando e facendo alusións ao que decían hoxe durante o pleno, que falaban de que compartían o espírito da iniciativa. Nos vemos ben que vostedes existen ao Concello a que lle pida colaboración, por suposto, como non pode ser de outra forma económica, a administración que lle corresponda en facer vivenda. O problema da vivenda é unha realidade. De feito, recentemente tivemos un foro de vivenda organizado pola Asociación de Empresarios da Ribeira Sacra, na que participei, estiveron tamén compañeros seus do Parlamento e demais, e realmente chegamos ás conclusións, primeiro, que non se pode generalizar, non todas as mesmas cidades, as cidades teñen os mesmos problemas, depende cada cidade, cada territorio da súa casuística. Centrándonos na Ribeira Sacra e centrándonos en Monforte de Lemos, bueno, pois é certo que hai un aumento de oferta de pisos de uso turístico que limita a oferta de aluguer, pero tamén é certo que un sale pola calle e ve tamén que hai moitos pisos en venda e moitas casas en venda, non? Entonces, creemos que antes de traer unha iniciativa onde se pide en concreto a adquisición dun edificio, por un lado, habría que facer un estudio real das casas baleiras, das vivendas baleiras que hai, tamén desa demanda real que hai de aluguer ou demanda de compra, non? E tamén, sobre todo, tendo en conta como está, por exemplo, o Plan Resurbe, que sabemos que este Concello solicitouno. Por que o digo? Porque vostede no seu segundo punto, que me parece un punto que sí que poderíamos votar, dice que solicita unha reunión de traballo co Instituto Galego de Vivenda solo para analizar fórmulas de colaboración destinadas á adquisición, rehabilitación e incorporación de inmoble ao parque público de vivenda. Eu creo que eso xa se está a realizar, se non me equivoco, pero xa falará tamén desde o equipo de goberno o representante, xa se está a levar a cabo cando solicitaron o Plan Resurbe, non? É dicir, entendo que o Concello está impulsando eso e que a Xunta será quen leve tamén a cabo a financiación como lle corresponde. Entonces, parecenos máis urxente o mellor concretar ese Plan Resurbe, é dicir, rehabilitar ese casco histórico que se cae a pedazos e transformalo en vivenda de aluguer antes que pensar en comprar o edificio raíces. Por eso nos costa apoiar esta iniciativa, porque non estamos a favor de comprar ese edificio, estamos máis a favor a que se impulse, por exemplo, o Plan Resurbe, que se impulse esa rehabilitación do casco histórico e que se poida ese casco histórico poñer en oferta de vivenda pública. Non vemos mal, xa lle digo, non vemos mal instar as administraciones que teñan non só competencias, sino recursos económicos a que colaboren cos concellos nesa materia. Entendemos que en vivenda o concello non se lle pode exixir que faga un parque público de vivenda porque non ten os recursos, aunque tamén é certo que comprou 2 casas para a Ponte do Malecón. Se non se fixera a Ponte do Malecón, se podería rehabilitar esas 2 casas como vivenda tamén pública. É dicir, igual que teñen cartos para comprar 2 casas para facer unha ponte de 5 millóns, poden ter cartos tamén para comprar algunha que outra causa por aí que está tamén ansiosa de rehabilitación e de sacala a oferta de vivenda. En definitiva, que sí que entendemos as súas inquedanzas en torno á vivenda, que sí que creemos que é necesario que as administracións locais impulsen isto, porque, como ben dixo o meu compañeiro Iván, son as administracións máis cercanas ao cidadán e as que mellores coñecen as situacións de cada localidade, pero sempre pedindo a financiación a quen lle corresponde. Para concluir a miña intervención, igual agora non é o momento, pero como teño unha pregunta disponible, temos aquí a oferta das actuacións ás festas de agosto e hai unha por 175.000 euros. É dicir, o meu compañero non mentiu. Nós temos un documento facilitado polo Concello onde hai un concerto por 175.000 euros. Se lle parece, como teño unha pregunta libre, podela responder e aclararnos por que hai un concerto de 165.000 euros e vostede dice que finalmente só vai haber un de 105.000 euros.
Bueno, pues gracias, doña Cati. Don Germán. Ah, sí, perdón, a iniciativa era do BNG, perdón. Sí, señor Torres, no se me paciente. No, de ninguna manera. No sé por dónde empezar muy bien. Doña Cati, mire, usted reprocha aquí usted que nadie se ajusta a lo que dice el reglamento. Y usted nos viene a contar aquí su peculiar estado de ánimo. El peculiar estado de ánimo que le produce lo que le pasa al PSOE de Madrid. Eso no importa tanto lo que estamos tratando aquí como si a usted le duele la barriga. Nos da igual. Es lo mismo. Mire, usted... Vamos a ver, yo no voy a entrar más en eso porque eso es su peculiar estado de ánimo con lo que pasa en Madrid. Me gustaría saber qué narices tiene que ver con la propuesta de este señor. Oye, si sufre usted tanto por cómo está el PSOE y le da tanta vergüenza, váyalo, haga un vídeo y cuéntelo, pero no lo voy a contar aquí. Aquí estamos invirtiendo tiempo en la ciudadanía en debatir las cosas que se traen aquí. Su peculiar estado de ánimo, insisto, nos importa tanto este tema, a mí no, porque yo me preocupo por todo el mundo, intento. Pero al asunto que estamos tratando aquí le importa tanto como si a usted le duele la barriga. Lo que le da vergüenza, lo da vergüenza. Mire, he hecho este breve inciso. Señor Ruaces, este equipo de gobierno también tiene la preocupación por la dificultad que tienen muchas personas para llegar a adquirir una vivienda, incluso adquirirla. El Concello de Monforte está colaborando desde hace muchos años con aquello que es posible a través de la Oficina de Rehabilitación, firmando convenios correspondientes con el Ministerio y la Xunta de Galicia con competencias en materia de vivienda, que son quienes las tienen. Cuando hablo de administraciones públicas debe separar aquellas que tienen competencias en legislación básica o las que tienen competencias exclusivas en la promoción de vivienda pública, tal como recoge el Estatuto de Autonomía de Galicia, porque los concellos podemos colaborar en aspectos muy concretos, pero no somos competentes para meternos en el mercado de la vivienda, dado que desde 2012, a través del Decreto Montoro, se prohibió a los concellos pequeños la creación de empresas de vivienda y suelo. No sé si está al tanto. En cualquier caso, no sé si 3 millones de euros, que creo que es lo que vale eso, a fin de cuentas, lo que se puede construir ahí, si así vamos a solucionar el problema de la vivienda, yo creo que cuando llegue esa solución vamos a estar ya con colonias en la luna, porque a ese precio me parece un poco difícil de asumir lo que es un problema global de vivienda. Mire, es por lo que viene a hacer una propuesta que podría estar bien si fuese dirigida a la Xunta de Galicia, mi humilde opinión, que es la competente en materia de vivienda. Lo que pasa es que la portavoz del PP está más preocupada en las vergüenzas que siente cuando ve cosas en la televisión de otros. No sé si puede dedicarse a ir a la Xunta de Galicia a decirle que hagan edificios y pisos en Monforte, ¿verdad? El otro día en un acto su diputado autonómico, el señor Iago Suárez, lo está... el Concello de Monforte de Lemos no tiene competencia ni fondos para llevar a cabo esa operación. Pero la información que tenemos sobre este asunto, sinceramente, los propietarios estipularon un precio por este edificio de 3 millones de euros, lo que resulta inasumible para este Concello, dado que en números redondos sería el presupuesto de inversión de los próximos 3 años. Como comprenderá, no creo que eso sea lo que se nos pide. Vamos a cometer el error de... aplicar, no sé si los ven, que es el equipo, lo que este equipo de gobierno es lo cierto, ¿no? Que daría sin liquidez para seguir haciendo obras que mejoren la ciudad de Monforte y su conjunto, como colectivos, sino como ciudadanos particulares. Por otra parte, no vemos esa iniciativa hable para nada de, por ejemplo, se me ocurre, por mencionar algo, los pisos turísticos cuyo control corresponde a la Xunta de Galicia, y son responsables de quitar del mercado muchas viviendas que antes estaban destinadas a alquileres y que podrían seguir destinándose a este menester. Pero es un tema al que, por lo visto, nadie entra. En cuanto a la línea de financiación, hay que saber que son cuestiones que se escapan al ámbito municipal. Por lo tanto, dicho lo cual, sin dejar de estar de acuerdo con el espíritu de la norma, que es el problema de la vivienda, no podemos estarlo con el soporte somático que viene a ser, es decir, el cuerpo físico de la propuesta. Y, por tanto, vamos a votar en contra. Creo que he concluido con esto. Muchas gracias. Gracias, señor Torres. Segundo turno, señor Luaces. Sí, bueno, pues creo que supoño que será por erro ou por descoñecemento, os datos son totalmente falsos, o do coste do edificio. Porque dentro do BNG presentamos esta proposta non de improvisación. Mantivemos unha reunión coa propiedade do inmoble para coñecer de primeira man a súa disposición, a venta e as condicións dunha posible venda. E o resultado foi que estaban en disposición de vender a vivenda e o custo sería por debaixo dos 400.000 euros. Están vostedes moi lonxe e moi equivocados nos datos. Sempre que sexa para a administración local e para uso social. Entón, estamos ante unha oportunidade
inmellorable, é unha oportunidade intelixente para crear vivenda pública. Evidentemente, construir desde cero pois xa leva o tempo que leva. Isto sería un edificio con a estrutura en perfecto estado, con illamento en perfecto estado. A antiga propietaria viviu ali ata hai escasos anos, ou seja, que é un inmoble habitable. O que pasa é que habría que facer reformas para dividir esos espazos. Bueno, do que falaban, non pretende esta moción ni moito menos que o Concello asuma en solitario todo o investimento. Eso evidentemente xa sabemos que non é posible, porque tampouco é competencia, pero sí que creemos que na colaboración institucional, como xa ocorreu noutros edificios históricos de Monforte, como puido ser o Hotel Comercio, que funciona tamén, e que gracias a esa colaboración e a ese modelo, moitos xóvenes tuvemos a oportunidade de emanciparnos precisamente con este tipo de medidas, que o mellor non a teríamos se non existisen estas medidas. Bueno, evidentemente quen goberna decide cales son as súas prioridades e nós temos claro, antes de gastar centos de miles de euros en actuacións ornamentais e en proxectos que incluso consideramos perxudiciais para a cidade, preferirimos investir en vivenda pública, porque unha fonte non fixa a poboación, porque unha obra estética non permite que unha parella non se emancipe. E un proxecto urbanístico discutible non evita que a mocidade marche de Monforte. Sin embargo, 20 vivendas públicas sí que poden cambiar a vida de moitas persoas. Pedíamos o apoio desta corporación e vemos que polo menos non vamos ter. Sentimos que é unha mágoa e nada, esperemos que o ano que ven podamos facer algo neste aspecto. Moitas gracias. Gracias, señor Luaces. Señor Germán, segundo turno. Sí, levamos todos, ahora que van vir as eleccións, acabaremos falando todos de rehabilitación, porque é algo que levamos todos máis ou menos nos nosos programas. É certo que o tema da rehabilitación é algo no que sí que nos deberíamos meter a través da Xunta de Galicia, a través da Diputación, e mesmo desde o Concello, porque nós o dixemos en varias ocasións. E nós trouxemos aquí como pregunta pois algo que se trouxo en maio do 2024, maio do 2024, maio do 2025, maio do 2026. Fai 2 anos trouxemos unha pregunta e fixemos un rogo para que unha rúa da calle Conde pois falase co seu propietario porque se lle viña o tellado abaixo. Está igual. E aquí houve un compromiso firme do noso alcalde que está 20 minutos nunha homilía e 13 minutos en outra homilía que é capaz de falar aquí do tema dos impuestos e se estamos preocupados ou non. Claro que si, eu pago os meus impuestos en Monforte. Como non vou estar preocupado de que 2 traballadoras estén permanentemente traballando para vostede no Facebook? Pero como non vou estar preocupado ca cantidad de cartos que pagamos de IBI? Entonces, vostedes non están facendo nada porque nós aproveitamos 2 anos despois ou 2 anos e medio despois e vamos a volver a traer a mesma pregunta. O sea, hoxe ven a pregunta de fai 2 anos e durante 24 meses non se fixa absolutamente nada. Non sei se se falou ca propiedade desa Rúa Conde, pero ahora maiores vamos a intentar tamén que fale cos propietarios da Casa dos Palambres, que é unha casa que sabemos que está hipotecada por un banco. Entonces, sería outra posible. Por iso, nós non dixemos ningunha en particular, pois para que, bueno, pois saber un pouco tamén pensando que era o que iba a decir o Concello, que, por certo, o Concello en ningún momento fala de rehabilitar, porque non é a súa prioridade, porque, de feito, a estación dá a pena, non é que o diga Experta Monforte, calquera que vaya pola estación, pois ve que hai un montón de casas que están en mal estado, se vas polo centro, pois tamén, se vas polo Cardenal Estreito, pois tamén. Entonces, estaremos todos de acordo en que con este tema de danos o mismo, en este caso dos raíces ou calquera, pero sobre todo despois a tomadura de pelo, por non chamar xa de outra maneira, é que o voceiro do equipo de goberno diga que eso costaría 3 millóns de euros e que lle teñan que tapar a boca dicindo que vale 400.000. É que non se pode, porque non podemos vir aquí e que nos tachen de mentirosos, de parvos ou de palurdos ou do que sexa, e despois resulta que son vostedes o que encontran aquí unha milonga do capitán general e dicen que eso valería 3 millóns de euros cando non é verdade. É que
É que eu creo que hai pon cousas que deberían pedir disculpas, é igual que antes. Dábame a palabra, se lle digo algo, enfádase comigo, chama a atención por segunda vez, pois xa lle dicen os seus compañeros. Don Germán, doña Cati, segundo turno. Moitas gracias. Señor Torres, eu a veces teño dudas de si realmente fala mal a propósito ou fala mal para que non se lle entenda, porque a min costame moito entenderlle cando fala aquí no salón de plenos. Pero cando quere, hoxe demostroume que cando quere fala para que se lle entenda, sobre todo o inicio da súa intervención, cando me reprochou todo eso. Aí lle entendín. O resto xa non, unha mágoa, xa non lle podo decir nada do vivenda porque xa non lle entendín nada máis. Pero me ratifico en decir que sento vergoña da falta de nivel político que hai no PSOE de Madrid e no PSOE local, porque a situación é vergoñenta en Madrid e en Monforte. Sei que non lles gusta que se fale do tema, sei que lles gusta ocultar as cousas, pero a xente sigue falando e a xente sigue sentindo vergoña. En canto á iniciativa da vivenda, señor Luaces, se vostedes retiraran o que é a compra de edificios raíces, retiraran o que é o proxecto de edificios raíces e só se centraran en que o Concello iniciara, non? O que, bueno, iniciara non, continuara con Plan Resurbe e fora promotor, non, dunha rehabilitación do casco histórico. Por suposto que nós aí entendemos que ten que financiar a Xunta de Galicia porque é a que ten a competencia e os fondos veñen tamén moitas veces do Estado, pero non pode o goberno local financiar todo eso, a pesar de que para outras cousas, para comprar casas, para facer unha ponte, sí que ten cartos. Pero aí, se retiraran eso, nos apoiaríamos a iniciativa, porque co espírito da iniciativa si estamos de acordo. Pero non, para nós non é prioritario a compra de edificios raíces. Para nós, como lle expliquei na miña primeira intervención, o prioritario é rehabilitar o casco histórico, porque se nos cae a pedazos, porque iso é outra vergoña desta cidade, ver como están as rúas do casco histórico. Por certo, falaba usted do Hotel Comercio, ese hotel forma parte do casco histórico, é un edificio que realmente mereceu a pena rehabilitar. Nos estamos, por eso, de acordo en que nos centremos máis no casco histórico, que se revitalice o comercio local no casco histórico. Nós temos moitas ideas e moitas as trouxemos ao pleno, creemos que falta máis creatividade do equipo de goberno, decimos sempre, falta máis impulso, non só cemento, asfalto, apertura de rúas, senón máis impulso para ideas de revitalización da cidade que é necesario impulsar. Por a nosa parte, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Señor Torres, segundo turno. Muchas gracias, señor alcalde. Vamos a ver se ahora se me entiende. Mire, doña Cati, siento verla tan molesta. De verdad, lo siento de corazón. Porque, mire, usted salió respirando por la herida con que si Madrid el PSOE... A mí me da igual, no tengo mayor interés en defender a esa gente. Ahora le voy a decir una cosa. A usted lo que le dolió, seamos sinceros, es que le dijeron lo que se le dijo sobre los vídeos que hace usted y lo que los ciudadanos nos comentan a nosotros de ese soporte reprográfico de Facebook de los grandes éxitos de los 3 concejales. Eso es lo que a usted le molestó. Lo que los ciudadanos nos dicen a nosotros de lo que ustedes hacen. Mire, ya para terminar, le voy a decir una cosa. Hay una obra muy buena que se titula La señal de Caín, que yo no sé si la escribió Seligman, creo que es de Seligman. Pero lo que sí recuerdo es que empieza diciendo que la agresión es siempre la respuesta a una frustración. Y usted salió... Trate de controlar un poco lo que son las emociones. Usted salió con eso porque se sintió agredida, ¿vale? Pero mire, trate de controlar las emociones, pero no la vergüenza, la frustración, que es la que le ha llevado a decir lo que está diciendo aquí. Con respecto al tema que nos ocupa, ya para abandonar esto una vez, insisto, a las manifestaciones del portavoz del BNG, que es en lo que estamos. El diputado señor Llago de Chantada recalcó en las que las competencias en vivienda son exclusivas de la Xunta y no de los concellos, recientemente, que creo que es de su partido. Por lo tanto, que este no está de acuerdo ni con el espíritu, que nosotros sí, pero este ni con eso. En fin, que nuestro voto va a ser en contra, y ya me pesa este debate. No voy a continuar más hablando de este tema ni de todo lo demás que se ha introducido aquí con muy mal gusto. Muchas gracias, señor Torres. Turno de peche, señor Luaces. Sí, simplemente dúas cousas. A voceira do PSOE, que cada vez teño máis claro que ten dúas consignas, que son falar do PSOE de Madrid ou do Estado, e cada vez que o BNG trae algunha proposta, e a segunda, non votar nada a favor das propostas do BNG. Cada vez teño bastante máis claro. Sobre o tema dos 3 millóns de euros, creo que non creo que o señor Torres minta, simplemente por descoñecemento, por non traballar o tema, porque se vai preguntar a propiedade, dirálle o prezo para a administración local.
que os concellos poden facer política de vivenda. De feito, teñen capacidade para adquirir inmobles, crear patrimonio municipal, ceder solo e subscribir convenios con outras administracións. Que non queren facelo e escudarse detrás do reparto competencial, pois iso xa é o seu problema. A cidadanía non entende de competencias administrativas, a cidadanía o que entende son problemas e espera solucións. E o problema de vivenda en Monforte existe. E vostedes non van facer nada para solucionalo. Porque queremos que cando hai vontade política as administracións colaboran e cando non hai, escóndense detrás das competencias. Falamos do edificio dos Raíces e non de outro porque creemos que é unha oportunidade polo estado no que está o edificio, polo pouca rehabilitación que necesitaría e polo precio que se axusta moito e a metade da fonte que vai construir o señor alcalde. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Luaces. Brevemente, pero teño que decir algunhas cousas. Señor Luaces, a ver, hai que leer a legislación. A legislación dice que as competencias en materia de vivenda están en 3 niveles. O Estado fija o marco general, por lo tanto, a legislación básica. As comunidades autónomas teñen a competencia exclusiva. Creo que está claro de exclusiva. E os ayuntamientos teñen a competencia de gestionar o urbanismo, é dicir, os planes generales, e a concesión de licencias. En ningún caso se atribuye aos concellos a compra, a edificación de viviendas, etc. etc. E, sobre todo, señor Luaces, escoitei a vostede con... A mí me gusta igual, ustedes cando falo, parece que falan entre ustedes para quitarlle importancia, a mí me da igual, porque a mí me interesa son os ciudadanos. A falta de respeto de vostedes dá-me igual. Mire, desde o ano 2012, creo que foi, se lle prohibiu aos concellos de menos, creo que 100.000, non me acordo, 100.000 ou 50.000 habitantes, que poderan constituir empresas públicas para gestionar o suelo e vivendas. Antes podían constituir. De feito, Lugo Ciudad ten unha de vivenda solo, unha empresa que gestiona vivenda solo. Pero os concellos pequenos non podemos. Por tanto, iso hai que dicirlo en primeiro lugar. En segundo lugar, don Germán, só me vou aclarar porque importa que son os ciudadanos, vostede minte descaradamente, ou non sabe, ou minte con moi mala fe. Porque non hai 2 persoas traballando para mí. Esa é mentira. Vostede, se escoitar o pleno de organización ou mirar os acordos do pleno de organización de cando empezou este mandato, se dice que, aparte das persoas que teñan, ou das postos, digamos, que podíamos ter de concelleiros con dedicación exclusiva, que son 4, e só os utilizan 3, aprobouse tamén 2 persoas, 2 postos, de personal de confianza. 2. Está contratado un solo, unha persona sola. Unha. A outra está vacante. O resto son funcionarios. Se dá igual que botar máis a cabeza por onde queira. Unha persona sola. Porque parece que fai uns gestos que, Dios mío, este pastor pode valer, Unha. Pero non traballa para mí. Non, traballa para o Concello. Hai que mirar a legislación, don Germán, mirar a legislación. Pero, bueno, tampouco lle voy pedir para o olmo. Mire, don señor Luaces, creo que xa dixo don Emilio, pero, a ver, hai que ser congruente. Fai poucos días o seu diputado, que conoce ben, o señor Iago, de Chantada, no foro, que falaba aquí doña Cati, no Parador, dixo claramente que os concellos non tiñemos competencias en vivenda. O dixo o seu diputado. E, a máis do que dixo o seu diputado, eu digolle, mire, dá o mesmo que coste 3 millóns, que coste 1,5 millón, como se costa €1. Non é a nosa competencia. Dígalle usted á Xunta que ten a competencia, non nós. Que me dá igual o que coste. Non o vamos a facer. Porque é como cando dice, oiga, faga usted que lle dá unha subvención outra na guardería. Non, hombre, non, que faga a Galiña Azul e Xunta que é a súa competencia hace 3 anos igual que a fai en outros sitios. Claro que non. E logo chamalle vostede todo histórico e simbólico.
Home, por favor, cantos anos ten ese edificio? Histórico e simbólico, non sei de que. Cantos hospitales privados hubo por aí? 50.000. Histórico e simbólico. Logo tamén será o policlínico, tamén estará histórico e simbólico. O Matías tamén sería histórico e simbólico. A ver, o do Rubio, que estaba na calle do Comercio, sería histórico e simbólico. A ver, vamos a ser un poquito serios. Doña Cati, eu vina hoxe a usted, sinceramente, me preocupa o seu estado, Ten unha irritación, de verdad, que me preocupa. Ten unha irritación importante, Ten unha irritación. Eu, además, quero cuidala moito, Quero... ese machismo, sí, ese machismo. O sea, se vostede me dice a mí, non é machismo. Se eu lle digo a vostede, é machismo. Pois eu creo que non. Eu creo que non. As reglas do xogo, as leyes son o mesmo para todas. Para todos. As reglas do xogo son o mesmo para todos. Eu só quero cuidala, porque quero que me dure moito tempo. Sí. Fala vostede do PSOE de Madrid. Pero, hombre, fala de Siqueira do Monforte, falo de Lugo, é unha vergonza. Así, pero vergonza é como está o PP, mire como ten usted. Sí, lle vou dicir a reunión que tuveran fai 2 días, lle vou dicir ahora, non se preocupe, sí. Pero vostede, por que deixan agora de falar por exemplo, da señora Leire, que en canto apareceu polo medio o señor Andar, que está implicado, parece ser, e o seu xenro Agá, o señor Agá, amigo, deso xa se baixou o pedal. Xa se baixou o pedal. Señora Cati, xa se baixou o pedal. E logo, vostede non fala da Kitchen, non fala de Montoro, non fala de nada deso. Por que será? E fala vostede de vergonza, que dá vergonza. Home, mire, eu vergonza, porque xa dixo antes aquí, creo que a doña Gloria, vostedes andan dicindo que se van por os veciños falar con vostedes dos distintos barrios, non, vostedes foron a barrios, abrir petando as portas para ver que lle contaban para poder traer alguna iniciativa. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Mira, fai 2 días, vostedes estiveron no Don Manuel unha reunión onde vai a súa jefa provincial, a cal eu teño ya aprecio, e lle podo dicir que outro día na recepción da Escova de Platino en Madrid, estaba aquí de testigo da Gloria, e un concellal que iba con ela, eu a saludaba cando lle chamaba, e ela, pois, oye, me deu un par de bicos, e pois lle agradezco. Sempre tivemos unha moi boa relación personal. Xa sei que a don Emilio lle fai gracia, porque os bicos parece que non lle gustan moito. Pero, bueno, cada un ten a sensibilidade que ten, don Emilio. E vostedes nesa reunión que tuveron, na cual estaba vostede, cos voceiros e cos alcaldes, algúns polo menos mostraron algunha preocupación. Algúns mostraron algunha preocupación por os resultados que podía acadar eu moi forte. Eso falaron vostedes na súa reunión, non o falei eu, eso falaron vostedes. A mí mo contaron, eu non estaba ali. Eu non estaba ali. Don Germán chamo a atención por segunda vez. Pero quen se mete usted? Por que se mete usted na vida dos demais? Chamo a atención por segunda vez, señor secretario. É que se quere meter en todo. E logo, a verdade é que esa prepotencia de que vostede está noutro nivel de debate, pero usted de que a gala se ven vostede. Vostede igual fai entrena diante do espello, pensando que fai moi ben os debates. Eu iso non o critico, cada un debate como sabe ou como pode. Pero, home, acaba de decir aquí que os demais non sabemos debatir. Bueno, escoítese, sabrá usted o que dixo. Por lo menos é interpretable. Eu, de logo, jamás diría que vostede non sabe debatir. Porque cada un ten o seu estilo. E exprésase como se expresa. Así que parece que ven vostede de outra galaxia, ten outro nivel impresionante. Pero o certo é que vostede está onde está e os demais estamos onde estamos. E foi por nos puxeron os veciños, esos que dice vostede que tanto siguen, pois eses. E mire, fala vostede do ROF. Claro que hai un ROF que dice o que dice, hai un reglamento municipal que dice o que dice, pero leo este todo, non leo unha parte sola que lle conveña, leo todo.
E xa vou rematar. Fala vostede que eu creo que hoxe non está de suerte. De verdade, eu creo que para vostede unha mala noticia, e para algún máis, pero para vostede unha mala noticia, e para a xusticia unha boa noticia. Este papel, se o vedes dai, aquí pon Fiscalía Provincial de Lugo. O fiscal jefe que firma que o señor Roberto Bredmes Caramanzana, que se apellida, sí, eu son riguroso, Roberto Bredmes Caramanzana. Pois ese señor dice aquí que, en el caso que nos ocupa, un informe dele, non é meu, é do señor fiscal, dice que lo referido al 184, de acoso sexual, se suma a la defensa. Se suma a la defensa. ¿Qué dice la defensa? La defensa dice que no hay acoso y no hay delito que motivar una querella. No hay acoso sexual, no hay delito de acoso sexual. Y no lo digo yo, lo dice la Fiscalía, que también dice que hay que investigar otras cosas. Estupendo, que investigue. No, pero no, doña Cati, no. O problema de todo este, vostedes falaron aquí de acoso, se non cala se que vou chamar a atención igual que decía do Germán. Bueno, pois chamo a atención por primeira vez. Non sei usted sinvergüenza, escoite, porque usted espero que pida tantas disculpas, tantas veces como acosou, e procure que, usted sabe tamén que hai no Código Penal, hai outros artículos que tamén son de calumnia, por exemplo, mire tamén, mire. Isto é do señor fiscal. Por lo tanto, que faga as diligencias que queira facer. Pero acoso sexual, no. El 184 non é de aplicación. E sabe para non dicir exactamente que no, así de secas. Dice textualmente, dice que es difícil encardinar estos hechos en ese artículo. Es decir, no, é imposible. É imposible. E acuérdese que dice a querella, acoso sexual ou acoso na función pública. Pues ni uno ni otro. Porque la denunciante nunca participó en ningún proceso selectivo ni do ayuntamiento, ni da diputación, no tempos que fue un alcalde. Jamás. Por tanto, no hay nada. Que quieren cerrarlo con otras diligencias y dentro de X meses, bueno, pues habrá que esperar. Los tiempos de la justicia son los tiempos de la justicia. E eu aí vou deixar traballar libremente. Non vou a facer unha declaración máis alta ni máis baixa. Que traballen os xueces e os fiscales como teñan que traballar, como estimen el dereito. E ademais iso eu teño falado con os meus abogados, que creo que non son parvos de todo. Pero o importante é isto, doña Cati, fiscal. Bueno, pues se filtró que no haya filtrado, pero lo importante es esto, es que no hay delito de acoso sexual. No hay delito de acoso sexual. Por lo tanto, esto é unha mala noticia para usted, porque pensaba sacar rédito político con eso, e falando da miña situación. A miña situación é como antes. É dicir, non hai nada. Chámolle atención por segunda vez. Así que, doña Cati, hoxe sei que é unha mala noticia para vostede. Pero isto é a realidade. E os veciños de Monforte se serán enterando pouco a pouco. E todos aqueles que podían ter dudas, estou convencido que van a apoiar aqueles que ustedes quixeron perjudicar. Clarísimamente, porque para beneficiar non era, Ustedes, ao meu non vin que vostede falara do seu compañeiro como falou de mí, ni muchísimo menos. E afortunadamente, a xusticia estimou que non era culpable. Eu me alegro por el, xa o dixen personalmente. Pero eu entendo que vostede hoxe, pois, isto que lle acabo de decir, que non nos sabía ben, usted dice que filtraron, pero non sabía ben. Pero ahora aquí hai un documento do señor fiscal que dice lo que dice. Así que, cando usted volva a referirse á miña situación é como a súa. Doña Cati, abandono usted o pleno. Chámolle a atención por terceira vez.
cálmate. Eres una maleducada. Abandono pleno. Cálmate. Abandono pleno. Cálmate. Sinvergüenza. Así. Eres una sinvergüenza. Usted está comportando unha dictadora. Estáse comportando como unha dictadora. Faga que abandonen o pleno. Sinvergüenza. Tú eres una sinvergüenza. Eres una sinvergüenza. Cálmate. Vaya, hombre. Mira que insultar a los demás. Venga. Bueno, sometemos a votación a iniciativa do grupo do BNG en relación coa compra do edificio de Raíces. Había unha iniciativa. Votos a favor. 3 votos a favor. Votos en contra. 10 votos en contra. Non hai abstencións, queda rexeitada esta iniciativa. Hai un punto que creo que recibiron ustedes hoxe, punto por urxencia, que ven de que Prodeme solicitou e foi aprobado na mañá de hoxe tamén xeito urxente unha licencia para unha instalación, unha dotación que quere facer na Rúa Ourense e que estaba un pouco, pois tiña o tempo moi xusto para justificar algunhas axudas da Xunta de Galicia dos diñeiros de fondos europeos. Lle foi concedida esta mañá na Xunta de Goberno esa licencia e hoxe neste pleno se somete a consideración a concesión de unha bonificación que inicialmente por un error pedía unha exención, pero a exención non ten dereito a ela, pero sí unha bonificación. Na ordenanza se contemplan bonificacións desde o 30% hasta o 50%, neste caso solicitaron o 50% e dado que é unha cuestión social, creemos que sí que merece ter esa bonificación do 50%. Por tanto, sometemos en primer lugar a votación da urxencia para debatir esta iniciativa. Votos a favor da urxencia. Apróbase por unanimidade dos presentes. Pasamos entonces a votación. Non hai dictamen, porque ven por urxencia. Bueno, está explicada, acabo de explicarla. Non sei se vostedes se queren alguna aclaración ou algo. Non hai, por tanto, sometemos a votación a aprobación da bonificación do 50% do ICIO, que o ICIO completo serían 77.612,54, por tanto, queda no 50% desa cantidad. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Os presentes, sí. Bueno, hai unha presentada aquí na mesa, hai unha moción do BNG que habría que ver si se vota, bueno, hai que votar a urxencia ou non, en relación coa corrección de deficiencias detectadas nas obras da Praza da Estación, que supoño que as detectou o BNG, non? Entonces, sometemos a votación a urxencia desta iniciativa. Votos a favor? 3 votos a favor. Votos en contra? 10 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada a urxencia desta iniciativa. Pasamos a rogos e preguntas. Bueno, perdón. Antes de rogos e preguntas, sí. Punto 7. Dación de contas de resolución da Alcaldía de datas comprendidas entre o 20 de maio e o 21 de junio. Dación de conta de informes de omisión da función interventora de expedientes 2026 e rogos e preguntas. En rogos e preguntas hai do pleno pasado do BNG, que xa estaban formuladas, que era cantas persoas usaron o U rural no mes de maio. Cando se formulou esta pregunta non había acabado o mes de maio, entonces non se había podido dar completa naquele momento, pero ahora sí, pero como o mes de maio non estaba acabado, doi tamén os de abril. En abril foron 103 e en maio 78. Así que nestes 2 meses unha media de 95 personas en números redondos. En relación coa outra pregunta, se tiñamos pensado o Goberno Municipal completar a iluminación do Paseo do Río, dicirlle que sí, o marxen dereito da Rúa
por detrás de Ramperde, marxen dereito do Malecón, desde Multiusos hasta Pontevella, se están a poñer 29 farolas, tamén, igual que pasa na ronda urbana, con o diñeiro que nos toca do Plan de Turismo Sostible da Ribeira Sacra. Además, con unha mellora importante, posto que as da ronda urbana son de enerxía solar e, no caso do Malecón, van a ser posibles tamén conectalas á red porque hai como hai zona de sombra, zonas arboladas de sombra, pois cargarían moito menos e, por tanto, corríamos o risco de que non alumara. Por tanto, van a ter a posibilidade tamén de conectalas á red. En relación con este pleno, hai 2 rogos e 2 preguntas presentadas por don Germán en tempo e forma, así que pode formular, don Germán. Sí, vou retirar unha pregunta e vou facer outra que é peço polos pregos. Pregamos que teñen a ben contratar grupos locais para substituir a Vered na actuación do 15 de agosto nas nosas festas patronais e pregamos que teñen a ben revisar novamente os aseos e vestiarios da piscina municipal que lles consta teñen deficiencias desde o mismo día da súa inauguración. E as preguntas, como xa dixemos no seu momento, en maio do 24 presentamos un rogo para que o Concello lle exixera aos propietarios do edificio histórico da Praza do Conde que reparasen os danos do tellado. Isto fixémolo 2 veces e vostede comprometeuse personalmente a decirlo. Isto continúa igual, xuntamos unhas fotos e tamén agora está da Casa de Pelambres que ten esa casa estreita por unha parte pola parte do comercio que é ancha e que ten o tellado visiblemente afectado. E preguntámoslle que medidas legais e punitivas, se fose preciso, vai poñer en marcha o Concello para que os propietarios cumpran coas súas obrigas de mantemento dos edificios. E a outra pregunta é que o xoves 25 de xuño de 2026 celebrouse a xuntanza da Comisión de Escolarización de Monforte de Lemos, un órgano de especial relevancia para a organización e planificación educativa do municipio e para a adecuada atención das necesidades dos distintos centros escolares da localidade. A dita reunión estaba convocada en representación do Concello de Monforte de Lemos a nosa concelleira de Cultura, doña Marina Doutou, que finalmente non asistiu, sin que tampouco designase ou delegase a representación municipal de ningún outro membro da corporación, deixando o noso Concello sin presentación dun órgano tan importante para a comunidade educativa local. Por todo ello, dentro do Grupo Municipal Experto Monforte, preguntámoslle ao Goberno local por que non se delegou ou se designou a asistencia de outro membro da Corporación Municipal para representar o Concello na Comisión de Escolarización celebrado o pasado 28 de xuño, garantindo así a presencia institucional do municipio nun órgano tan importante para os centros educativos e para as familias de Monforte. Está entendo que non me vai a preguntar e se me permite, señor alcalde, o que pasou agora, vostedes... Non lle permito, porque isto non é un rogo nin unha pregunta. E, además, isto non ten nada que ver. Aquí o que se chama 3 veces a atención, que é o que dice a norma, pois debe abandonar o pleno. E, encima, non cas formas que o fixo a señora do Partido Popular. En relación coas súas preguntas, evidentemente, a que acaba de facer, a outra retirouna, non se vai a contestar hoxe, porque, senón, isto sería un cachondeo, sempre facemos igual. E a outra, en relación cas medidas que había que tomar, decirle que nos tomamos as medidas que recolle a lei e a ordenanza municipal que vimos executando cos informes técnicos pertinentes. Esas son as medidas que corresponde e as que vimos tomando habitualmente. En relación co grupo do BNG, presentou aquí neste pleno, pode formulalas, evidentemente non vamos a dar resposta, temos ya do pleno pasado. Se quere formular a pregunta deste que presentou, aquí, don Emilio. Gracias. Ben, primeiro rogo é que rogamos que se solucione perdón. Que se solucione o problema do desaxuste das tapas do saneamento en varias rúas de Monforte. Temos queixas,
de que cando pasan os coches, bueno, as tapas das alcantarillas, co tempo van cedendo, van afloxándose, e cando pasa un coche por encima dela fai un ruido escandaloso, e despois diso, estes días que con este calor que a xente dormía coas ventanas abertas, pois é incómodo, e temos detectadas algunhas na calle Ourense, en Covas, nas Aveledos, no Morín, en frente da gasolinera, ali antes de chegar a gasolinera da calle, na carretera do Morín, pois, en fin, vostedes como a min andan por Monforte e pasan por enriba, ven a trastella que fan, e creemos que se debe de solucionar. Outro rogo é que tamén temos queixas da veciñanza que se volva a colocar o espello de tráfico que había existente en fronte da Rúa Zapardial na Rúa Cabo Sotelo para acceder desde a Rúa Zapardial a esta última rúa, a Rúa Cabo Sotelo, que ao parecer, pois, non sei se rompeu, ou sacaron, ou que pasou, que se volva a poñer. E por outro lado, son as preguntas, e é que xa, non sei se algún grupo tente esta queixa aquí, pero o que é certo é que sigue a fenda ou a greta de repisar no parque do hospital, pois sigue abrindo. E se teñen pensado reparar ben con medios propios ou ben reclamando a empresa constructora as deficiencias estruturais do parque que hai no hospital. E outra queixa, outra pregunta é que chegounos a nosa información que de Correos, non sei se é certo ou non, pero quero pensar que sí, pois pediu modificar o horario de carga-descarga en fronte a Correos, xa que agora isto de traballar polas tardes e demais, pois lle permite, ou xa, favoreceríalle moito máis que aquel carga-descarga que está en fronte de Correos, pois puxera un horario máis amplo, ou senón durante de 9 a 9, por exemplo. Bueno, isto sería unha cuestión de estudiarlo técnicamente. E esos son os rogos e as preguntas, e tamén lamentar o acontecido aquí fai un rato, que creo que se debía haber parado en tempo, e non se trata, houve quen perdeu os nervios, pero tamén houve quen lle faltou gravemente. Lamento isto que eu acabo de pasar. Moitas gracias, don Emilio. Pois non habendo máis asuntos no orden do día, levantamos a sesión.